Moi bons días a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de agosto. Neste pleno por parte... Empezou o pleno, por favor. Neste pleno por parte do Goberno está ausente María Álvarez por motivo de enfermedade, pero está ben. E logo vexo que falta Santalla, non sei se vai vir ou non. Falta... Vale, e Teresa, pero van vir todos. Vale, perfecto. O punto 1 é a aprobación da sesión ordinaria do pleno celebrado o día 29 de xullo de 2021. Hai algunha alegación á mesma? Non. Pois... Doulle aquí, non? Votamos entonces, xa sabedes, si non ou abstención. José Cuñaro, faltas por votar. Román non está e María Álvarez tampouco. Detener votación. Votos emitidos 19, 19 sís, ninguna abstención e ningún voto en contra, señor secretario. Queda aprobada por unanimidade. Aquí agora hai que esperar un minuto para que garda a votación. Xa chegou eu, xa chegou eu. O punto 2 é decretos da alcaldía. Señor secretario, ten a palabra. Bueno, esta sesión dase conta por favor, Abelino. Do decreto desde o número 672 da alcaldía de 26 de xullo de 2021 hasta o número 739, unha resolución da Consellería Delegada de Facenda de 23 de agosto de 2021 para aprobar o expediente de modificación de créditos número 31G/2021. Moitas gracias, señor secretario. O punto 3, dación de conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín correspondente ao segundo trimestre do 21. Ten a palabra, señor secretario. Bueno, non hai moito que dicir. Isto aquí dáse conta do informe que fixo o tesoureiro, o señor Fidel García, sobre o que é obrigatorio facer trimestralmente. A conclusión está aí no informe. Se queres que o vea, pois o veo, pero... Moi ben, queda dado conta dos informes de morosidade que melloramos con respecto ao anterior, como vedes. Vamos a ver, o punto 4, festas de carácter local para o ano 22. Ben, eu aquí quero facer o seguinte... Vou a intervir eu por parte do Goberno para que despois digan vostedes o que lles parece máis razonable. Con respecto ás festas, levase falado en moitas ocasións por parte de moitos veciños de Lalín que en vez de ter de festivos locais lunes a máster das festas, que sería bo, pois ao mellor poñer un día das festas e, por exemplo, o lunes seguinte ao cocido. Levase falado esa operación. Tamén se leva falado que por parte dos empresarios utilizan a semana, moitas empresas utilizan a semana das festas para poñer esa semana un pouco, digamos, de libre, co cal, pois, hai pros e contras como en todo. En todo caso, eu creo que como non o falamos antes nos distintos grupos políticos, eu propoño que para o ano que ven, sexa o ano 22, sexa luns e martes dos Dolores, porque non dá tempo a debatilo, pero eu si que abro o debate que se estamos todos de acordo, e cando digo todos, non estaría mal ensaiar esa posibilidade de cambiar os festivos locales para poñer o lunes do cocido como festivo local. Pero, en todo caso, ese sería para o ano, aprobalo no ano que ven, e sería para o ano 23. Eu xa digo, por a parte do Goberno, estamos dispostos a cambiálos se hai un acordo razonablemente unánime por parte dos tres grupos da oposición e malo Goberno
para que non haxa que reprocharse nada, e máis eu creo que habería que consultarlo aos empresarios polo problema iso que digo de que aproveitan esa semana, que lunes e martes son festivos, para darlle esa semana libre á empresa. Entón, iso tamén hai que telo en conta, obviamente, entón, con esas, digamos, condicións, pois eu estou disposto a que o estudiemos cara ao ano 23, non o ano 22, porque non nos dá tempo. E, obviamente, eu creo que aquí o escollo máis grande que pode ter cambiar as festas eu creo que é o hábito das empresas de dar esa semana baleira. E iso é o que realmente nos pode crear algún problema. E logo tamén que día escollemos, se o lunes das Dores ou o martes, porque a xente dicía que mellor o martes co lunes, pero claro, tamén se pos o lunes normal e o martes festivo, pois tamén aí é un pouco raro. En definitiva, que hai esas tres posibilidades, vamos a facer a que estemos, como digo, se hai acordo prácticamente unánime, pois cambiámoslo, e se non hai acordo prácticamente unánime, non o cambiamos. Eu un ano cambiei as festas de Lalín e non me quedou gana de volvelas cambiar. Por tanto, se hai un acordo unánime, todos somos responsables e todos o facemos, e se non hai acordo unánime, deixámoslo estar como está, que é como se deben fazer as cousas. As cousas cambianse cando hai un sentir mayoritario de cambialas. Por a miña parte, pois, doulle esa palabra a Paco. Tes a palabra? Sí, a ver, bo día. Eu creo que non empezamos ben con este punto, non? Porque eu creo que responde máis a unha estrategia vosa de largarse a unha idea para este pleno, para que a prensa o consume, e seguro que o consume, porque, bueno, é evidente que da vontade real de facelo. Que quero dicir con isto, home? Que eu creo que se queredes facer isto, houve tempo para plantexalo, houve tempo para reunirse con nós, e houve tempo, desde logo, para leválo de algo dun xeito ben distinto ao que estades facendo aquí, non? Soltando, bueno, pois neste pleno sin previa consulta con ningún dos grupos, cando menos co BNG, non? Nós non temos ningún problema en falar disto, temos tamén, o dicimos, moitísimas dúbidas ao respecto, as dúbidas que seguramente todos e todas teñamos neste tema, porque seguramente temos argumentos en ambas direccións, pero, efectivamente, entendemos que os acordos unánimes son para este tipo de cuestións, para que perduren no tempo e non anden variando en función a... Perdón, señor Vilariño, un segundo. Señor secretario, vostede sabe se nos dá tempo do próximo pleno aprobar os festivos do ano que ven? Porque se non, xa facemos este ano. Eso de que é unha estrategia, Paco, estás totalmente equivocado. É dicir, xa podemos facer para este ano que ven, pero claro, se pode levar ao pleno ordinario do mes de setembro. Entón, pode leválo? Pois o podemos levar, mira que estrategia tiña preparada, Paco, que xa anulamos o punto, retiro do orden do día e falámoslo. Se me deixades falar, remato, se non me deixades... No, por favor, no, pero é que, como dicías, de que obedecía unha estrategia, nada máis lexo da realidade, xa falamos este ano. A ver, eu digo a estrategia de, obviamente, saltar neste pleno unha idea que non existe, ni unha proposta que non existe, non? E segundo, quen situou a consolidación da proposta, a efectivización desa proposta no ano 2023 foi vostede, non eu. Por iso eu me estaba referindo ao horizonte do 2023, vale? Porque pensei que non daba tempo. Claro, pero digo que eu non utilicei esa data, foi data que vostede soltou. Entón, home, claro, insisto, a min... A ver, que aquí non somos parvos, eu a vostede non o teño por parvo, ni moito menos non me teña vostede a min. Eu entendo que isto, se vostede quixera chegar a un consenso, teríamos falado antes de vir aquí no primeiro punto do pleno. Chanta isto, home, e eu creo que isto, ademais, require non só de consensos políticos, sino de consensos sociais, non? Entón, eu creo que require, tamén o digo, o seu tempo, non? E é algo que todos barrenamos, que todos valoramos, nos no anterior goberno tamén, pois é algo que se falara e, bueno, e é complicado chegar a tomar unha decisión. Eu iso entendo de sobra, pero creo que empeza mal, Ben, eu creo que non vamos debatir máis neste punto, vou non retirar do orden do día, porque vou non traer ao próximo pleno, entón, agora esta semana que ven, pois non estou, que vou facer o Camiño de Santiago, vou non intentar. Alá desde Roncesvalles, así que marcho-me hoxe ao acabar. Oye, que eu nin collín vacacións,
só colle unha semana. Entón, voume de vacacións a Roncesvalles. Quero dicir que veño o día 5. Por lo tanto, para a semana seguinte reunímonos, falamos nós, se nós estamos de acordo, plantexámoslo aos distintos colectivos que acordemos entre todos. E se hai un sentir unánime, xa as cambiamos este ano que ven, punto. Se non hai ningún problema, poñemos lunes dos Dolores e máis lunes despois do cocido, se vos parece. Entón, xa traemos ao próximo pleno. Que hai un acordo mayoritario? Pois, se vos dixen que son partidarios, hai un acordo prácticamente unánime e cambiámolas. Se non hai un acordo, pois, obviamente, temos que pensalo e valoralo e cada un despois que opine o que estime oportuno. Vale, entonces retiramos este punto do orden do día. Sí, a ver, espera. Tes a palabra. Ben, eu levo uns 24 anos dicindo isto todos os anos prácticamente, non? Porque eu vía especialmente na cuestión dos colexios, porque acababas de empezar o colexio, tanto en bacharelato como en primaria, como en infantil e primaria, e ao cabo dunha semana ou dúas tiñas que parar casi totalmente, porque a semana das festas, evidentemente, en todos os días de festa, o terceiro que era... Entonces, foi casi unha teima miña nestes 24 anos. Eu creo que se debería cambiar, efectivamente, e poñer o luns da feira do cocido, e logo supoño que sería mellor manter o luns tamén das festas, pero eso, en fin, estamos abertos a falalo e, lóxicamente, tamén a someter un pouco a veciñanza de Lalín, pero creo que é importante que se faga ese cambio. E logo no Partido Socialista estaremos dispostos a falalo e a cambiar se así resulta ben. Rafa, queres falar ou...? Vale. Entón, estamos de acordo, pero, a ver, que só, máis de 2 días festivos non temos potestade, Nós temos que escoller 2 días, é o que temos potestade. Entón, se collemos lunes dos Dolores, e máis lunes de tal, o martes dos Dolores hai que ir a clase. Claro, para decir, digo que coller o martes dos Dolores e deixar o lunes no medio tampouco parece moi boa idea. Vale, por suposto. Aparte que eso, seguro que eso serían asuntos propios a mazo. Porque ao final... Viz, se non se vota, pasa o seguinte. Por exemplo, para retirar o do orden do día, hai que facer algo para retirar o do orden do día. Non se vota, punto, non? Entón, retiramos o do orden do día, queda para o presidente pleno. Maripaz, quedas encargada a ti de convocar unha xuntanza de portavoces na semana do día 6. E xa despois iniciamos e levámoslo ao pleno ordinario ou dunha maneira ou doutra ao pleno ordinario do mes de setembro. Imos co punto 5. Eu pediríavos que, para que non se eternice os plenos, que cada un tedes o voso tempo, faltaría máis, pero cando estemos todos de acordo, se poden evitar algunha intervención, sería bo para todos nós, sobre todo se dicimos o mínimo, pero bueno, cada un que faga o que estimo oportuno, faltaría máis. Imos cas mocións. Moción do Partido Popular, en vistes que nós só metemos unha, por tratarse do mes de agosto, non quere decir que non teñamos outras, que temos algunhas, pero metemos unha precisamente por eso. Moción do Partido Popular para solicitar ao Goberno de España unha administración da Axencia Estatal de Administración Tributaria AET de Lalín. Ten a palabra Begoña. No, a ver, ahora sí, sí, xa está. Bueno, pois moi bons días. Esta moción, bueno, como sabedes, é unha moción que se veu noutras ocasións a pleno, pois trouxo o Partido Popular, noutras ocasións tamén a ten traído o Bloque, se mal non recordo, sobre o 2005, e volvemos a traer outra vez, pois porque, bueno, no seu momento pois non chegou a bon porto. Na actualidade, sabedes que calquer veciño de Lalín, calquer empresa ou calquer comerciante, pois tense que desplazar para facer calquera trámite presencial en Facenda, pois, o sitio máis cerca que nos queda pois, é a Estrada, Santiago pois, ou Pontevedra, e consideramos que Lalín ten perfectamente unha masa crítica xustificada que move aproximadamente sobre uns 50.000 habitantes na área que a nós xunto coa comarca do Deza e os concellos limítrofes, incluso de outras provincias como Lugo ou A Coruña, que están perfectamente xustificados, pois que reunimos de sobra pois o número de habitantes para que en Lalín haxa unha oficina de Facenda. Neste caso, pois xa consideramos que a falla de disponibilidade dunha oficina deste tipo xa é un agravio comparativo importante para os veciños e as empresas radicados do noso concello e da nosa comarca,
e basta simplemente cos exemplos que hai das outras oficinas. Ahora mesmo contamos con 23 oficinas en Galicia, 5 delegacións e 18 administracións, e 9 delas están en concellos e comarcas con moita menos poboación que ten Lalín, e cunha área de influencia moito máis pequena, como é o caso, por exemplo, de Betanzos, de Cee, de Ortigueira, de Monforte, de Foz, de Celanova, e despois tamén outras como a Estrada, a Ribeira ou Carballo, que están máis ou menos na mesma poboación que Lalín. Considerando que a área de atención e o número de habitantes a atender debería de ser o primeiro dos criterios á hora de definir a apertura dunha destas oficinas, está claro que a xustificación para que Lalín non dispoña dunha delas é extremadamente complicada. Neste sentido, consideramos que estamos a sufrir un agravio comparativo con respecto a outras localidades con maior ou menor poboación e que veñen disfrutando destas vantaxes e Lalín non. Por tanto, esta moción simplemente é para solicitar a dotación dunha sede propia da Axencia Estatal de Administración Tributaria para Lalín e que esperemos que desta vez que chegue a bon porto, non como das outras. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias, Begoña. Turno para Paco Vilariño. Sí, a ver, non ten nada de novidosa esta proposta, xa que efectivamente, como vostede ben dixo, xa incluso nós no ano 2005 xa presentamos e non só que a presentamos, senón que se aprobara naquela sesión plenaria e absolutamente nada se soubo o respecto, non? Eu, desde o BNG, imos apoiar, obviamente, esta iniciativa, pero ao mesmo tempo que imos votar a favor dela, a ver, tamén dicir o seguinte, non? Eu creo que un acto de hipocrisía, madre de Dios, sin moitos... Se miramos os precedentes, pois vemos que vostedes, o único que fan, a única moción que presentan para este pleno, bueno, un pleno que, por certo, está ben que sexa agosto e que a xente descanse, pero que tamén reflite o cansancio e a inoperatividade deste goberno pola falta de puntos que se traen ao propio pleno, non? Quero dicir, eu creo que a orde do día é unha radiografía perfecta do esgotamento do goberno que sufre Lalín. E nese sentido, para nós, claro, que nos choca? Pois que na propia moción e na súa propia intervención en varias ocasións diga que isto é un agravio comparativo. Efectivamente, concordamos nesa posición, pero, falemos claro, por que non existe aquí isto? Por que non temos no noso concello unha administración, como teñen outros concellos da mesma categoría ou outros concellos de categoría inferior e que, obviamente, atenden a unha poboación moitísimo menor que a que se atendería na nosa comarca? Pois por unha decisión única e exclusivamente política. Única e exclusivamente política. Agora vostedes presentan isto porque goberna o PSOE, pero, desde logo, cando vostedes gobernaron e non foron poucos anos en Madrid, non fixeron absolutamente nada. Absolutamente nada. E, claro, falemos as cousas polo seu nome. Se non temos precisamente unha delegación no noso concello, é porque se tomou a decisión no seu momento de tela na estrada. E despois, obviamente, vostedes, e tamén o Partido Socialista, evidentemente, en función da alternancia política, non quixeron que aquí existira dita delegación. Por lo tanto, centremos a cuestión. Isto é como o da P53, non exactamente igual. Cando hai esa alternancia política, quen está na oposición de vostedes, acórdanse, non digo vostedes a nivel local, digo como responsabilidade, pero acórdanse dela e despois cando gobernan en Madrid esquécense. Entón, isto é un claro exemplo de como vostedes entenden en función aos intereses propios, pero non desde logo os intereses xerais e os intereses partidarios. Porque, insisto, claro, que cheguen a decir que Lalín sufre un agravio comparativo con respecto a outras localidades con moito menor poboación, efectivamente, pero entón están dicindo que o seu partido tivo este agravio comparativo con os nosos veciños sistemáticamente. Non? Que falemos claro, porque se desde logo non temos esta delegación no noso concello, cando ademais
non é algo que pasaba por aí, non? Sino é algo que en reiteradas ocasións se dixo e que, ademais, desde o BNG entendemos que sería importante para a Lalín e todo o que sexa, obviamente, porque eu incluso teño escoitado argumentos que agardo que hoxe non se repitan neste tema, que é moito mellor ter a facenda así lonxe, non vai a ser, non? Son argumentos deste tipo e, sobre todo, cando, ademais, a realidade, polo que eu vexo neste tipo de administracións, outra cosa son as delegacións, cada vez están valirando de máis contidos as propias administracións, non? Eu vexo a da Estrada que cada vez seguramente ten menos función, menos persoal, etcétera, non? Pero que, en todo caso, nós sempre no noso modelo entendemos que lonxe de, de que perdan servicios, o que hai que fortalecelos para chegar á administración aos nosos veciños e veciñas. E o que é fortalecer na nosa vila unha administración nova, pois eu creo que sempre vai enriquecer, obviamente, a todos os usuarios que temos que pasar por iso e que en algún momento temos que botar man da administración, pero tamén en termos socioeconómicos é importante contar con este tipo de administracións na nosa vila, non? Por lo tanto, para nós, insisto, vamos votar a favor, pero tamén, deixen de ser tan trileros nese sentido e, obviamente, pois isto podíamos telo de sobra se o seu partido quixera e, en todo caso, se lles veo agora o cambio, pois fagan que en Madrid isto traballen para... Terminou o tempo, Paco. Despois quedache o segundo turno. Por parte do PSOE, quen fala? Alba Forno, ten a palabra, Alba. Bueno, bo día a todas e a todos, eu vou ser moi breve. Casualmente sempre traen isto cando non está o seu partido no Goberno Central. Igualmente, nós íbamos votar a favor, iso sí, habería que saber que tipo de servizos se farían na oficina, xa que todos sabemos, e estes días falando con xestorías e asesorías que nos comentan que en moitas destas oficinas non conseguen arranxar nada, tendo igualmente que recurrir a Pontevedra, e nada máis. Gracias, Alba. Por parte... Teresa Varela ten a palabra. Bueno, bos días a todas e a todos. Empezar dicindo que excusatio non petita, accusatio manifesta, porque o señor alcalde empezou dicindo que tiñan máis, pero que só traían unha. Isto reflicte o traballo que fixeron e que levan facendo desde que están gobernando, porque non ven ningún expediente administrativo, nin de contratación, nin económico, cando é un mes moi acaído para traer as modificacións de crédito para despois poder facer os proxectos que están relacionados con el para que entren e se poidan xustificar en prazo. Entonces, eso tamén me sorprendeu, se ha dito con máximo respeto, quen defendeu a moción, porque Cultura e Turismo, aínda que o fixo moi ben, non é a área máis idónea para defender isto. Bueno, pois esperaba que o fixera a concejala de Facenda ou incluso a de Comercio ou da Agricultura, pola índole do que estamos a defender. Non obstante, son moi libres, faltaría máis, de decidir quen defende os temas. Sí que isto é unha moción reiterada, entonces ainda lle saca e ven a reforzar o argumento de que moito traballo non fixeron, porque unha moción e que sea unha copia. Sí que me sorprende que sempre critican as mocións dos grupos da oposición porque son breves, non traen ningún expediente, e a súa moción non é breve, é brevísima e ainda por riba nos antecedentes de feito nin siquiera refliten todas as veces que veo esta moción aquí. Entonces, xa que presumen de que as súas mocións veñen moi ben argumentadas, nesta, que é a único expediente que traen ao pleno, volvo a reiterar, pois non veo moi fundamentada. Non obstante, decir que se o breve é bo, é doblemente bo. Entonces, a concisión é moi importante. Está ben que se sumen a esa concisión porque vostedes o intentan repetir un argumento varias veces para convertilo en realidade, porque moitas veces repítenos a mesma argumentación durante moitísimas veces e agora a xente non compra as cousas a peso, compra feitos, afortunadamente. Para esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra Begoña. 3 minutos.
Nada, decir primeiro que, bueno, o orde do día que a solemos repartir independentemente moitas veces das áreas e sí que é certo que me tocou defender este punto, pero, bueno, que podía haber defendido calquera outra persoa, que, ademais, a defensa é fácil de facer. Así que, nada, nós por a nosa parte simplemente dicir que dende o Goberno nos toca reivindicar o noso dereito de ter unha delegación do noso Concello. Creemos que é proveitoso para todos os veciños, para todos os empresarios de Lalín e, por tanto, simplemente o que queremos é loitar por os nosos veciños e veciñas para facilitarlles o seu día a día e nada máis, que non ten outra cousa. Nos tocou traer neste momento, como puidemos haber traído noutro momento tamén, neste caso non está o noso partido no Goberno Central, pero traeríamoslo igualmente porque seguimos pensando que efectivamente en Lalín necesitamos unha oficina para facilitarlles aos nosos veciños e veciñas todos os seus trámites e o seu día a día. E, ademais, que se puidera facer todo ademais aquí sin ter que ir a Pontevedra, sería perfecto. Entonces, pola nosa parte, nada máis, simplemente reivindicar que queremos unha oficina en Lalín e, sobre todo, que queremos facilitar o día a día dos nosos empresarios e dos nosos veciños. Moitas gracias. Paco, queres intervir? Esa palabra. Bueno, vexo que non queren entrar no importante da cuestión, que porque non está esta oficina, porque non existe esta administración no noso Concello. Insisto, única e exclusivamente non existe, porque o Partido Popular e o Partido Socialista non quixeron que así existira, e iso é a clave. Aquí O Partido Socialista. Sí, sí. E o Partido Popular exactamente igual. Non fixeron nada, nin obviamente teñen na súa xenda facer nada para que isto sexa unha realidade. Porque vostedes presentan as mocións, insisto, en función da cor que haxa en Madrid, pero como se foran un abstracto, non? Como se dependeran de algún funcionario que por ali se atope de bo mal humor, pero non, desde logo, situando no que é única e exclusivamente unha decisión política que isto exista ou non en Lalín. E, claro, insisto na argumentación nosa, para nós claro que é moi importante poder sumar o noso casco, a nosa vila, o noso concello, o que é aumentar o tecido de administracións, porque iso, insisto, non só lle mellora a calidade de vida aos veciños a telas máis achegadas, senón que xenera tamén unha riqueza e un tecido social moi importante. E na idea de que tamén vemos que algo, ademais, que se iniciou cos goberno de vostede, de quitarlle, de valirar estas administracións en favor das delegacións para centralizar servizos e aforrar así, facer recortes e aforrar persoal e gasto, pois é unha línea na que se está sendo continuista e non só é que evitemos que isto fose unha realidade, evitaríamos que a Lalín viñeran, que a Lalín, os veciños e veciñas de Lalín se tiveran que desplazar a estrada, non? Senón que a realidade, precisamente por estes recortes e baleirado de contidos, é que a xente se está indo á delegación de Pontevedra cando quere resolver certas cuestións ou obrigada, obviamente, para evitar este poder por non ter coñecemento ou capacidade de desplazamento, tanto en tempo como en medios, de ter que acudir a unha xestoría, pagarlle, evidentemente, para que lle faga o trámite, non? E isto é a realidade que, insisto, que se lle ven aquí, esta proposta, pero que, desde logo, vostedes son responsables dela, non? E, claro, eu, de verdade, como reflexión, se nós chegamos vir a un pleno no anterior goberno con esta orde do día, é que nos machacan. Esta orde do día, de verdade, que é realmente lamentable que vostedes teñan a pouca vergonza en termos políticos de asistir a un pleno onde non traen absolutamente nada de xestión en todo un mes. 11 concelleiros, con adicacións, moitos deles, con maioría absoluta, e vostedes traen a un pleno cero cousas. De verdade, é para... Alba, ten a palabra. Non intervés. E Teresa Varela, ten a palabra. Nada, simplemente decir que imos a votar a favor, porque si se logra que veña esta axencia para a Lalín é importante para os veciños, pero si ser ambicioso nas negociacións das competencias que vai ter esta axencia, porque si vai estar baleirada de contido, a xente ten que ir a
a delegación provincial, pois, de en vez de axudar o que facemos a empeorar, porque a mellor por proximidade está ben que as axencias próximas que sí que teñan ese contido, evitamoslle desplazamientos á provincial, non obstante, pedirlle que nesas negociacións que sean ambiciosos sobre os temas a tratar e reiterar o argumento que fixo o compañeiro da oposición, Paco Vilariño, que si chegamos a ser nosos que non hai ningún expediente non nos querería escoitar, porque nos 6 anos que levo sentada nesta bancada é a primeira vez que a un pleno só veñen mocións. Moitas gracias. Notase que non ten toda a experiencia que ten que ter se dice que é a primeira vez que só veñen mocións ao pleno. Pero, nos 6 anos. É cuestión de que revise as actas. Se revisa as actas, ao mellor comproba que non é así. Pero igual, non vamos a discutir eso. Simplemente lles quero comentar dúas cousas moi breves. Unha é unha maldad. Teresa, ás veces eu entendo a labor túa como oposición, pero nese ánimo de ser zairiente, pois pasaste cando dices que esta moción a ten que defender. Home, supoño que o grupo de goberno seremos maiores de edad para determinar quen defende cada moción ou non. Pero no ámbito externo, no ámbito interno, se queres preguntar, tampouco hai inconveniente en decirche. Aquí o grupo de goberno todo o brau traballou como un desgraciado. Todo. O que máis colleu 4 ou 5 días de vacacións. E Maripaz estuvo de vacacións. E os lunes, antes, pola mañán, repartimos quen defende cada moción. E, obviamente, Maripaz non estaba. Vale? Obviamente, Maripaz non estaba porque estuvo de vacacións esta semana. E eu estou para a siguiente, e ela queda de alcalde en funcións. Por lo tanto, é o motivo polo que Paz non levou esta moción. Esta moción pode defendela calquera, pero obviamente se estivera Paz o luns, esta moción defendería a Paz. Pero ese é un tema interno, que se non preguntas, dígolo, e dicilo nun pleno parece como o que queredes é meter guerra entre nós. Pero crees que Begoña ten algún interés en defender esta moción? Ningún. O normal é que o defender a Paz. Pero Paz, xa lle fastidiamos hoxe de vacacións porque quedamos de que ela colleu unha semana e outra, e hoxe tuvo que vir por culpa do pleno. Entre outras cousas que eu contaba, se estuvera Marisa, incluso dicirlle que non viñera, porque xa unha semana para desconectar é o mínimo que necesita o ser humano. Entón, pois, tuvo que vir porque Marisa está mal. Bueno, está enferma. Por lo tanto, é a razón. Aclarada esa maldad, con respecto á axencia esta, quero dicir o seguinte. A ver, aquí escolleuse a estrada no seu momento, na zona norte de Pontevedra, escolleuse a estrada por unha razón obvia. A estrada no ano 1900 era a terceira cidade de Galicia. No ano 1900, que non hai tanto, hai 100 anos. Era a terceira cidade de Galicia. E la liña éramos unha calcamonía de vila. Calcamonía. Eu, cando nacín, acórdome de vir ao Sagrado Corazón andando e había a Casa das Pegas, que lle chamaban, que é onde está agora o valo, había a Casa das Pegas e a das Carmelitas. Punto. E o resto era todo prados. Por tanto, la liña é o que é. Pero antes non era o que é agora. Por tanto, cando se escolleu a estrada, desde o punto de vista da administración, ten unha certa lógica que para a zona norte de Pontevedra se escollera a estrada. Ao mellor se fora hoxe, se cadra non se escollía a estrada. Pero daquela se escolleuse a estrada, eu creo que con criterio. Sobre esta administración, a pesar de que o Bloque meteu unha moción no ano 2004, non sei cando foi, sobre o poñer aí unha axencia, traballouse no seu momento. Cando chegou a Aznar ao poder, recórdome que máis ou menos ao cabo dun ano falamos Cuña, Pai e máis eu desa posibilidade se intentábamos esa operación ou non. Falamos con Rodrigo Rato. Un día que Pepe foi a Madrid, fun con el e fomos ver a Rodrigo Rato, ministro plenipotenciario daquelas, caído en desgracia agora polo que pasou, pero ministro plenipotenciario naquele momento. E fomoslo ver e falamos ya desta axencia. Dixo que era difícil, pero que o iba a estudiar. Viñamos para casa convencidos de que había unhas posibilidades máis ou menos decentes de que pudéramos ter aquí unha axencia. Pero tamén teño que decir que en canto que dixemos que estábamos plexando por unha axencia, moitos empresarios de Lalín nos chamaron e nos dixeron de que Hacienda canto máis lejos mejor. Como di o chiste ese pola ferramenta. Cuanto máis lejos mejor. Cando eso non é así, porque hoxe que a informática dá igual onde estea, que máis dá? Que máis dá, así ou si. Se pensa que algún vai ter unha inspección por ter aquí a axencia, pero daquelas pensaban. Entón, eso foi o que pasou realmente. A cousa quedou un stand-by, entre outras cousas, porque a Hacienda non estaba pola labor. Ben, temos moitas posibilidades, poucas. Eu non quero engañar a ninguén.
Eu traigo aquí esta moción sabendo que temos poucas posibilidades. Imos ser realistas. Carnovas tecnoloxías, hai concellos como a Carballiño. Eu vou vos dicir porque se me ocorreu presentar esta moción. Porque tuve que fazer o certificado electrónico e foi unha estrada. Non sei que pasou, equivocaronse a miña xente, non preparou ben os papeles, e cheguei á estrada e non valían. Volvín para alí. Volvín outro día á estrada. Despois facíame falta para o GDR. E dixenlle ao do GDR, a ver, por favor, non vou ali, non vou a ver se non podo ir á estrada. Ao Carballiño. Vin ao Carballiño, que é máis pequeno que a Lalín, porque a estrada ainda ten... E tamén tiña ali a xencia. Entón foi o motivo por o que decidimos presentar esta moción. As posibilidades que temos son mínimas porque probablemente os tiros vayan polo contrario. Probablemente incluso haxa unha reestruturación á baixa das actuales administracións que hai. Entón, posibilidades non temos moitas. Que ocorre? Eu vou facer uso das miñas poucas dotes diplomáticas para que Nadia Calviño algo de Lalín sabe. Os seus pais traballaron aquí durante un tempo, ambos os dous, e ela por aquí algún día tamén anduvo. E se quere botarnos unha mao que a fagamos filla adotiva, pois tampouco pasaría nada. Facer de unha xestión pertinente. Eu intentar, vou non intentar. Pero xa sei que a posibilidades, eu son realista, hai poucas. Porque os mundos van ao revés. Van para reestruturar ainda as que hai e deixalas en menos. Entón, temos poucas posibilidades. Pero vamos a intentar, por traballar que non quede. Votamos esta moción, por favor. Votación. Votemos. A min dame aquí que, Román, que non votaches. Ahora sí. Naxa idea, ahora. Votos emitidos, 19. A favor, sí, 19. Abstención non hai, non tampouco. Apróbase por unanimidade. No, Vilariño votou e marchou. O que pasa é que falta Maripaz, que non lle dou tempo de apertar o... Dei eu aquí de tener votación antes de que Maripaz apretara o botón. Pero é acordo unánime, non houve ningún voto en contra, ninguna abstención. Votamos, vamos co punto 6. Bueno, sí. Técnicamente sí. Técnicamente sí. Estad atentos a votar, por favor. Sino aquí ás veces falla, porque ás veces darlle e pensas que votou e non votou. Hai que dar dúas veces. A culpa foi miña que mirei o panel de arredor e Maripaz, como estaba aquí, non mirei. Vimos... Non hai inconveniente contabilizamos como un voto a favor. Sí, home, non hai problema ningún. Eu pulsei, a verdade que non mirei a pantalla, ten por feito que están marcadas. Non, eu tiña que velo mirado eu, pero ti como estás aquí ao lado meu, mirei para arriba, non mirei o teu. Vamos ao punto 5 e o punto 6, perdón. O punto 6, moción de compromiso por Galicia relativa á mancomunidade de Deza. Quen a defende? Señor Cuña, ten a palabra. Moi bo día. Primeiro quero decir que desexarlle unha pronta recuperación a Marisa Álvarez, a que lle teño afecto e valoro e espero que este moi pronto con nós de novo nos plenos. Despois, decía antes Cristóbal en unha primeira intervención que levaba 24 anos no Concello. Eu levo 6, 4 como alcalde, 2 como presunto xefe da oposición, que é un termo que nunca me gustou, por certo. E na miña vida vin, en 6 anos, o deste pleno. É dicir, este pleno, o goberno non tiña moitas... O pleno é a representación máxima que hai, o órgano de representación máxima do pobo de Lalín. Vir este pleno sin absolutamente ningún expediente económico, sin ningún contido, co goberno máis caro da historia deste pobo é cando menos sorprendente, de verdade. O sea, é que traballaron vostedes menos que traballaba Juan José Cruz en un mes, con adicacións exclusivas. Eu creo que tómemo, por favor, en termos políticos, absolutamente impresentable vir a este pleno en estas condicións. Absolutamente impresentable. E é un insulto á intelixencia dos veciños e veciñas de Lalín, que me gustaría que lle justificasen o porqué de concelleiros, eu nunca me metí no salario do alcalde, ni me penso meter, pero de concelleiros superasalariados,
que non sexan capaces en un mes de traer un só expediente económico a este pleno. Independentemente que podemos falar do que queiramos, estamos falando dunha moción da mancomunidade. Despois de que está gastando o tempo todo nisso, se van a dar 2 minutos. Bueno, pero digo, como dixe, no, vaime entender porque vou a ser máis breve. Como diría Paco Vilariño, o digo basicamente para ver se teño sorte o recolle a prensa nos breves habituais que teñen para a oposición. Os cales agradecemos, por certo. Miren, con respecto á mancomunidade, xa anunciei hoxe tamén salen en breves en prensa que teñamos decidido retirar esta moción, non? E voulle decir por qué, porque entendo, señor secretario, que pode retirala en calquera momento a moción despois de argumentar algo que quero argumentar. Entendo que é así, non? Non, a ver, vamos a ver, eu quero ser honesto. É que senón non a retiro. É dicir, se retira a moción, non a debatimos. Se non retira a moción e a fala da moción, nos vamos a contestar. Non, pero vamos a votala. Eu non teño ningún problema que me contesten. É máis, prefiro que me contesten, evidentemente. Ningún problema. Hoxe leía unhas declaracións do actual rexedor que a min, volvo a decir, tómemo políticamente, non é personalmente, de acordo? Que aparte a relación é boa e non quero máis mínimo problema. Que fala, literalmente, leía esta mañán en La Voz de Galicia, de que a mancomunidade incumpliu os seus obxectivos do minuto 1. Oiga, quen é o culpable de que a mancomunidade incumplira os obxectivos do minuto 1 máis que vostede? En termos políticos. Quen manexou a seu antollo a mancomunidade durante anos e anos? Quen puxo e quitou presidentes? Quen conspirou para que, por exemplo, quen lles fala non fose presidente da mancomunidade, humillando políticamente a un compañeiro de partido como Jesús Otero? Se a mancomunidade non funciona a día de hoxe, a culpa basicamente é súa, é do Partido Popular. Uns por acción e outros por omisión. Falan por detrás, pero por diante, evidentemente, din outro tipo de cuestións. E a mancomunidade, eu voulle decir, eu creo que é un órgano que podería funcionar perfectísimamente se houvese vontade política. Non hai, simplemente non se cumpre nin a legalidade coas convocatorias dos plenos, abandona nada menos que un concello como Agolada anuncia que marcha da mancomunidade, que, por certo, creo que ten que pasar un ano para que poida ser efectiva, según os estatutos, esta circunstancia, e non pasa absolutamente nada, non se convoca un pleno por urxencia para analizar a situación, e demais, e miren, vostede matou a mancomunidade e utiliza o actual alcalde de Vila de Cruces, pseudo-tránsfuga político en esta cuestión, de enterrador, o cal é triste e lamentable. E suscribo as intelixentes palabras do alcalde de Silleda e dos membros do Partido Socialista cos que tive a oportunidade de falar deste tema estes días, para dicirlle que estamos todos de acordo en que hai que darlle unha nova oportunidade, un novo pulo, falar a fondo do que ten que ser e do que pode ser, ou simplemente finiquitala e liquidala, porque para os lalinenses, por exemplo, costa moitos cartos públicos, nin sequera se cumplen os acordos, señor vicepresidente da mancomunidade, de que as máquinas estén aquí nos meses de xullo e agosto un ano máis, dándolle a vostede exactamente igual, e, polo tanto, eu que se anuncio que de seguir así, na nosa modestia, os membros de compromiso deixaremos de ir ás reunións da mancomunidade, así o Partido Popular terá ali xa directamente maioría absoluta e poderá volver a... Deixa para o segundo turno, vale? Vale. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, nada, estaba lendo aquí na Voz de Galicia o que vostede dixo onte. O que vostede dixo onte e de verdade que non saio do meu asombro, non? Porque, hombre, as propostas é profesionalizala. A proposta é contratar un xerente, o sea, como se o problema da mancomunidade fora unha cuestión burocrática cando unha cuestión de falta total de contido, e despois xa a espectacular, non? Que é apartar o protagonismo político. Pero miren ustedes, a mancomunidade está en coma desde que naceu por culpa de vostedes, por culpa precisamente do Partido Popular, por culpa de que vostedes nin creen nela, nin desde logo son valientes para tomar ningún tipo de decisión. E que eu, de verdade, eu insisto moito nesta idea, porque creo que, a ver, que xa está ben, non? E cando as cousas non funcionan, teñen responsables.
E nuns casos non serán os que fan política, pero neste caso única e exclusivamente son os que fan política, porque parece que vostede quere delegar a responsabilidade de vostedes en unha cuestión meramente administrativa, cando desde logo todos e todas sabemos que dista moitísimo de ser ese o problema real. Vostedes, ademais, amosáronse que actúan sin ningún tipo de rubor para que esta mancomunidade siga encorsetada, e tamén en certas votacións con colaboracións impagables como lle fixeron nos orzamentos, por exemplo, non? E isto tamén lle dicimos, a posición do BNG é clarísima desde o primeiro segundo respecto á mancomunidade, porque non sí que creemos que sería moi necesario, pero claro, unha mancomunidade que foi a deriva sempre polo seu mal rumbo capitaneado polo Partido Popular, que xa, ademais, nace para que se lle fundamentalmente servizo aos concellos de menos categoría, de menos poboación, de menos recursos, e resulta que desos concellos, como é Dozón, primeiro, e agora Golada, xa se botan fora da mesma, e que, home, que vostedes non entonen nin tan siquera o máis mínimo mea culpa, é que é unha tomadura de pelo aos cidadáns. Vostedes son os únicos responsables, con tontos útiles, como falamos, por exemplo, do alcalde de Cruces, pero que, desde logo, non vamos derivar nel a situación na que se atopa neste momento, porque eu creo que o sumatorio de moitos anos, o sumatorio de moitas presidencias de vostedes, os sumatorios de despreciar absolutamente o concepto de mancomunidade como algo útil para a ciudadanía, e tamén agora máis xusta co debate sexa como está derivando en cuestións administrativas ou en cuestión de se hai que comprar unha maquinaria ou outra, ou se esa maquinaria ten que ter máis cabalos ou menos. Esos son os grandes debates que vostedes nos aportan nos plenos da mancomunidade, non? E maquinaria que incluso, por certo, ali admitían que xa a viran, que xa tiñan a palabrada antes de nin tan siquiera empezar o máis mínimo expediente administrativo para mercala, non? É terrible o que vostedes fan dela, é terrible os incumprimentos sistemáticos que vostedes fixeron dela. Tamén me choca que ninguén lles meta man ao respecto, porque vostedes incumpliron absolutamente todos os artigos dos estatutos que vostedes se dotaron para controlar e manipular dita mancomunidade. Todos, non hai un só artigo desos estatutos que vostedes non incumpliran, ni un. E claro, chegaos a este punto, e con esta oportunidade de debatir este tema, onde o BNG, ademais, xa trasladou a propia mancomunidade este debate en varias ocasións, home, pois eu creo que xa está ben. E para nós o problema non é que sexa rotatoria ou non, tamén o decimos. Non nos causa máis problema, ni máis beneficio que sea rotatoria ou non a presidencia. Me parece derivar ou desviar o que é a importancia onde reside o problema. E o problema se chama Partido Popular, e o problema o sufre non o Partido Popular, senón que o sufren os veciños e veciñas desta comarca, e o que neste caso nos compete os de Lalín, sobre todo cando os de Lalín, por certo, somos con moita diferencia os que máis cartos aportamos e, polo tanto, os que máis debíamos exixir por responsabilidade da xestión dos cartos de todos os nosos veciños e veciñas que esa mancomunidade funcionara. Porque tamén, como reflexión, é máis que evidente que os concellos con máis capacidade, como pode ser Lalín ou Silleda, son os concellos que menos precisan de dita mancomunidade. Entón, fagamos unha reflexión e dicir, bueno, se os concellos que en teoría somos beneficiados se saen dela admitindo, e algún do seu partido, quer dizer, que ustedes fíxense, admitindo que non lle é útil, pois, bueno, eu creo que vostedes, pois están nesa carreira de vez en cando facerán unha declaración para sair o paso e pensar que os demais non nos damos conta, pero evidente. Moitas gracias. San Román Santalla ten a palabra. Non terminou o plazo, Sí, pero unha cuestión de orden, se me permite. Vostede antes pasouse sobre 20, 25 segundos do seu tempo e eu non lle dixen nada, porque me pase 5 segundos tamén lle pido que non me diga nada. Pero non é o problema, é que, mire, cando chega a cero, para que non houbera discusión sobre isto, córtase a súa megafonía. Co cal o que diga non queda grabado ni se entende. Vostede pasa exactamente igual, cando se pasa... Non, pero a diferencia entre vostede e eu é que a mí non se me corta, porque... A ver, vamos a ver. A ver se somos un pouco serios, Hombre, por favor. Quedamos en que cando chegue ao cero que se corta, vale, para todo Dios.
e cortas, entón, que sigades falando cando se corta, non ten obxecto porque non queda grabado e non se entende, non se queda nada. Por lo tanto, cando chega a cero, córtase. Oye, se eu me paso, chámenme a atención, moi ben, paseime 20 segundos, non se preocupe que xa me retrasarei menos medio minuto ou tal. En teoría, teño que dirixir o pleno, por lo tanto, o meu tempo non se conta. Pero, bueno, como queiran vostedes. Román Santalla ten a palabra. 5 minutos. Pois, moitas gracias e moi bo día a todas e a todos. Bueno, eu creo que, en todo caso, abreuse un debate sobre a mancomunidade que, dito sea de paso, boa falta facía. Despois do triste espectáculo que se dou precisamente cando se procedeu a elección do actual presidente, que primaron exclusivamente decisións de carácter político frente ás decisións de carácter máis profesional, que son realmente as que benefician ás veciñas e aos veciños. En este caso, da comarca, pero particularmente ás veciñas e veciños de Larín. Xa naquel momento, todo parecía que iba a ir por o río abaixo, e así foi. Aí están agora os acontecimientos. O actual presidente, con todos os respetos do mundo, eu tamén o digo en clave puramente política, non vale nin para isto, nin seguramente para outras cousas, pero logo para dirixir a mancomunidade está claro que non vale. E niso eu penso, señor Crespo, que vostede ten unha parte moi importante de responsabilidade. E sempre yo digo, pero créame que además digo yo que a confianza que temos e incluso con certo cariño, se usted me permite. Usted, nese afán de querelo controlar todo, a veces pásase de control. E neste aspecto deberon primar intereses que defendíamos os socialistas particularmente. Eu creo que o alcalde de Silleda, que é un político e, sobre todo, un home reconocido como boa persona, e que no seu momento, eu creo que fixemos propostas moi sensatas. O importante, penso que sí, que se abreu o debate e debatemos sobre eso, sobre o que pode facer a mancomunidade, o que debe facer a mancomunidade por as veciñas e os veciños de Larín. Por iso eu penso que Rafael Cuíña abreu speech, eu creo que temos agora que aproveitalo, o alcalde de Silleda mandou unhas propostas que creo que son moi claras, que hoxe respostou o alcalde de Larín, non tirándoas todas, creo, entendo así, alcalde, non tirándoas todas por o río abaixo, senón asumindo algunhas e, de logo, asumindo unha boa parte de responsabilidade e así se desprenden nas súas declaracións. Pero está claro que a mancomunidade non pode ser un instrumento puramente político. Ese é un error, e ese é un error que creo que moitas veces cometeu o señor Crespo, insisto, nese afán de querelo controlar sempre todo, senón que debe ser un instrumento profesional e, sobre todo, nos momentos que corren, que todos debemos tender hacia xuntarnos máis, deixando incluso elementos de carácter máis político e de confrontación para un lado e, sobre todo, volcarnos nas cuestións que realmente lle interesan e realmente benefician a xente. Esa presidencia rotatoria da que falaba Manuel Cuíña pode ser un bo inicio, inda que a presidencia non é o todo, iso está claro, o importante é que a mancomunidade faga o traballo que ten que facer. A reorientación dos estatutos, pero, señor Crespo, entendámolo ben, non se poden reorientar os estatutos para intentar incluso controlar máis, senón todo o contrario, que todos, indistintamente do peso político que poidan ter unha parte importante de protagonismo tamén na mancomunidade. E, se me permite, un apunte que me fixo a compañeira Alba e a compañeira Mariluz. Hombre, a mancomunidade tamén ten unha carencia importante respecto a xénero. Está prácticamente impulsada, dirixida e, en algúns casos, me atrevería a decir un calificativo que hoxe creo que non é o día de dicilo, pero prácticamente todo por homes. Por lo tanto, a presencia de mulleres tamén benvida sea nese novo modelo, se é que somos capaces de sacarlo adiante. Os socialistas estamos dispostos.
Ai, Dios mío, Dios mío. Terminaches, Román, perdón, terminaches. Por parte do Goberno, Avelino ten a palabra. Avelino, tes a palabra. Ben, moi bons días. A verdade, para ser honesto, señor Cuíña, hoxe iba a empezar a miña intervención dicíndolle que estamos de acordo en certa medida. Pero como vostede introduciu un novo debate ao tema, eu tamén lle quero contestar que, mire, actualmente este goberno, vostedes a súa grande obra foi unha rotonda, que veremos como acaba, e neste momento o goberno está facendo a rúa principal, a reforma da Plaza de Abastos, arranca o campo de fútbol, o Museo de Marioneta, están máis de 20 pistas empezadas en obras e moitas outras cousas, como, por exemplo, un muro en Meixomín que xe vai deixar vostede feito e non o fixo como moitos outros e estámoslo facendo nós. Dito isto, que non era obxecto da moción, pero vostede introduciu-no a debate, coincido en parte pois, no que vostede plantea é que seguramente pois, haxa que abrir o melón da mancomunidade e traballar de mellorar os estatutos, a estrutura e mudar o funcionamento. Seguramente pois, sea o momento de facelo. Tal e como está neste intre, pois a verdade creemos que podría ser que fora dunha forma máis operativa e mellorar o funcionamento. Pero, precisamente, esa volta creemos que debe pasar polos alcaldes, que son os que teñen a tarefa encomendada de gobernar por mandato dos veciños. E creo que deben ser eles os que leven pois, a batuta de reformar e de mellorar a operatividade da mancomunidade. Como vostede sabe, a mí normalmente gústame ir desgranando as mocións punto por punto do que vostede presenta. No primeiro punto, fala de que non se incremente as aportacións desde o Concello, xa que marcha o Concello da Golada. O que persegue vostede con isto é torpedear os presupostos da mancomunidade, porque é evidente de que se marcha o resto teñen que suplir o presuposto que el poñía. Pero é máis, nós creemos que non é que non haxa que aumentar o presuposto da mancomunidade, senón que deberíamos incrementalo para ter un mellor funcionamento. Mire, se miramos, por exemplo, a mancomunidade do Salnés, non é que teña un equipo, teñen máis dunha decena de persoas traballando, teñen equipos de bacheo, fan programas de emprego, teñen tema de renovables, de eficiencia enerxética, incluso temas de servicios sociais. E todo isto fano a través da comunidade, da mancomunidade, e, evidentemente, poñendo unha alta aportación. Que, por outra parte, a aportación que fai o Concello de Lalín é moito menor co que nos costaría o servicio que nos presta se tuéramos que contratarlo a unha empresa. Logo, no segundo punto, instanos a reclamar unha convocatoria dun pleno extraordinario e no terceiro que reprobemos ao presidente. Realmente, o que está buscando vostede con estes dous puntos é unha liorta política e non a mellora da mancomunidade, porque só pide a reprobación a un presidente dunha mancomunidade. Que vamos a mellorar facendo eso? Debería ter outro tipo de propostas. No cuarto, vostede denuncia que non se cumpren os acordos da mancomunidade. Dicirlle que a maquinaria si ven a Lalín, e incluso ven cando houve problemas e tormentas como os sucedidos na parroquia de Santiso, que veu sin tocarnos, e para iso está a mancomunidade, para axudarnos uns concellos aos outros. Pero realmente, sin dúbida, o que vostede persegue é facer unha carga de explosivos na base da mancomunidade. E todo isto ven motivado porque no seu día vostede non conseguiu a presidencia da mancomunidade. Vostede pretendía ser o presidente da mancomunidade para ter ali un ring político e que o líder da oposición sea o presidente dunha mancomunidade, cando estamos dicindo, e como é no resto de Galicia en todos os sitios, que deben ser os alcaldes quen ostenten as presidencias e quen ostenten as responsabilidades. Como lle dicía, hoxe podía traernos aquí unha recopilación de propostas de mellora, pero os seus puntos solamente traen para buscar noticias no periódico e liorta política, que é o que a vostede máis lle gusta. Sen lugar a dúbida, nós defendemos que temos que darlle un pulo á mancomunidade. Temos que mellorala e que lle siga prestando servicios aos veciños, e principalmente aos veciños do rural. Pero, como ben digo, o que vostede lle pasa é que non puido gobernar nas mancomunidade e, como di o dito, quen cas mans non pode, cos dentes acode. Moitas gracias. Señor Cuña, ten a palabra. Sí, primeiro, que a min contestarlle a Avelino, eu prefería medirme directamente con
comuñidor de todo isto, señor Crespo, pero, bueno, Avelino, sin problema. Mire, esa retaíla que fixo ao principio do que fixo o goberno anterior ou hombre, que mo diga o concelleiro que ten, eu creo que é o récord histórico de metuderos de pata, chapuzas, en canto a súa xestión, como están padecendo todos os deportistas de Lalín, pois, hombre, é cando menos curioso, pero, bueno, eu casi prefiro que siga vostede por ese vieiro que está facendo moi ben para os intereses da oposición. Ten moi contentos os deportistas de Lalín, entre outros sectores que o saben. Miren, a ver como yo digo, para que non sone así demasiado... A min, cando me fixo a proposta o presidente, o alcalde de Selleda para a presidencia da Mancomunidade, podelle asegurar, señor Crespo, que apetecer, creo que me coñece, apetecíame prácticamente nada. Ustedes maniobraron para todo eso, pero, bueno, señor Avelino, mire, eu na miña vida pública xa tive algún cargo máis importante que presidente da Mancomunidade, seguramente cargos aos que mellor nunca se sabe, non chega vostede na súa vida, e na vida privada nin lle conto, non? Entón, pois, quero dicir que debería medir un pouquiño, porque a mí ser presidente da Mancomunidade daba exactamente igual. Eu o que quería, como estou vendo todo este espectro que teño a miña dereita física, era que esta Mancomunidade funcionase e por unha vez tivese contidos e non a matasen como a mataron vostedes, señor Crespo. A base de anos e anos recoñecendo vostede mesmo en prensa que a Mancomunidade do minuto 1 non funcionou. Despois dicindo que non hai que politizar a Mancomunidade con todas as maniobras que fixeron a primeira vez que perderon a maioría absoluta na Mancomunidade. Pero de quen se están rindo vostedes políticamente? E agora ponme a en termos políticos, novicio a falar de cuestións que eu creo que non, tenme que desculpar, pero en este momento eu creo que non está preparado aínda para defender sobre órganos que vostede non coñece. Se me dixese o vicepresidente da Mancomunidade, pois podíamos tener en este momento un debate acaído en ese sentido. Creo que con vostede sería perder o tempo. E o que digo é que se senten os alcaldes. Eu estou de acordo na proposta dos alcaldes, que creo que son os alcaldes os que deben gobernar directamente a Mancomunidade. Estou absolutamente de acordo. Creo que non se poden tirar os cartos públicos dos larineses como se está facendo na Mancomunidade. Creo que hai que cumprir os acordos como que conseguiu quen lles fala para que nos meses de xullo e agosto, cando teóricamente hai mellor tempo, as máquinas da Mancomunidade podan estar no Concello de Lalín e non se cumpriron desde que vostedes voltaron ni unha sola vez. E sempre que houve unha urxencia, evidentemente as máquinas da Mancomunidade axudaron sexa cando sexa, pero non están cumprindo os acordos e, polo tanto, fagan vostedes como Mancomunidade que lles dé a real gana, que chegará un momento en que este, a parte... Moitas gracias, señor Cuña. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, bueno, se este pleno xa un despropósito pola falta de traballo de vostedes, que neste punto non fale o vicepresidente da Mancomunidade, eu de verdade é que non entendo nada. Eu, que alguén me explique isto, porque será que tamén estivo de vacacións e veu hoxe ou algo así. Eu admito que teñen esa capacidade enorme de sorprenderme. Solo estuvo de vacacións o día das festas de votos, lunes e martes. Eu non lle... Martes e miércoles, perdón. Pois entón, aínda peor. Si o... Estáseme consumindo o tempo, Por favor, silencio. Consumíronseme 30 segundos sin facela. Ben, claro, digo, pero ten algún sentido de verdade que o vicepresidente da Mancomunidade non fale neste punto? Non, é que eu de verdade digo como reflexión, pero vostedes se cachondean de nós, eu de verdade, é que a máis creo que ten, vamos, non me estou metendo con el, ten capacidade de sobra para facelo, digo que, e a máis terá moitísimo máis coñecemento da persoa que o fixo, a persoa que o fixo, de verdade, o seu papel neste goberno é encomiable, é de parabéns, porque calquer incendio te lo papas, e entón, claro, pois, diso que che dirán, ou que saibas, pero, bueno, obviamente, eu creo que de verdade, un mínimo de respeto a este pleno, para que fale a persoa que é, ni máis ni menos, co número 2 da Mancomunidade e que algunha responsabilidade supoño que terá, home, pois eu xa daba por feito que sería así. Eu debatir con Avelino deste tema, con máximo respeto, non por ser Avelino, que sabe que eu non enfoco en clave persoal isto que estou dicindo, que todo o contrario. Pero, home, non sei, é como se aquí cada un ten as súas competencias, as súas responsabilidades, ou
Se non, pois, home, pois vostede mesmo, señor alcalde, que é o que obviamente moveu todos os fíos para que haxe o presidente que hai e o vicepresidente que hai. Entón, home, non nos poña o debate a este nivel de trampa. A este nivel de trampa. E claro, se o debate da mancomunidade é botarlle en cara a un compañeiro as cousas que fixo non, home, pois fagamos unha cousa, fagamos un pleno extraordinario para avaliar o que foi o anterior goberno e o que é este goberno. Claro, pois fagamos eso, pero no punto da mancomunidade, verdade, falemos da mancomunidade, e que a vostedes, de verdade, e que eu digo con toda a sinceridade, se empezaran dicindo, pois disculpas, porque levamos toda a vida destruindo a mancomunidade e é unha vergonza e non vale para nada e é culpa nosa, pois digo, pois empezamos de cero. Pero vostedes é que non queren empezar de cero, vostedes só enfocan a mancomunidade como un órgano, obviamente, político, ao servizo do Partido Popular, pero non, desde logo, como unha posibilidade de mellorar os servizos e a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. E iso é a realidade, e iso, desde logo, eu creo que debía ser bastante serio este pleno. Terminou o tempo, se quere seguir falando, fale. Bueno, pois, vale. Vale. Ten a palabra Román Santalla. Pois moitísimas gracias de novo. Bueno, eu insisto, creo que se abreu o debate e espero que se recollou o guante, especialmente pois o alcalde, e se poidamos abrir un debate sosegado sobre o que se pretende facer ca mancomunidade. Por lo tanto, eu penso que iso é o importante. Nosas propostas xa as fixemos, hoxe salían unhas contrapropostas, pero, bueno, decía Tobi hai un ratiño, dixo, para retirar a moción, pois, menudo elemento de debate importante. E dame, francamente, gracia a defensa que fai sempre Abelino das súas cousas e, sobre todo, a enerxía que pretende meterlle na súa defensa, non? Pero, claro, di que fixe unha che de cousas, nós dicimos, joder, pois mira que están as cousas, as piscinas abriron a mitad do brao, suerte que choveu, aí tu eches suerte que efectivamente, pois, eso. Os monitores, pois, lóxicamente, pois tampouco sabía. As piscinas acordaron... Non fala da mancomunidade, se quere falar algo do tema. Oye, tamén... Vais acabar o tempo. Bueno, os plazos incumplidos perfectamente, o Lalín Arena, etc. Quero che dicir que non todo é positivo. Pero, bueno, o Museo da Marioneta, pois, posiblemente, Abelino, o Museo da Marioneta posiblemente sea un logro importante. Fíxate, o alcalde dime que fale da mancomunidade. É claro, hai que ceñirse, efectivamente, pero, bueno, el fixo unha intervención nese sentido, lógicamente algo teremos que decir. Inda que ti permanentemente dices, joder, cuidádamo rapaz, nós cuidámoslo como ves, cuidámoslo todo o que podemos, pero algo temos que decir. Zurrádelle, carai. Vos como o fillo do gitano, vos igual como o fillo do gitano, botou uno un día de xiada, botou uno po dedo e dixo, se non morre vai salir durísimo. Mira, quería terminar e facendo referencia precisamente ás súas palabras, que son precisamente contradicións, señor Crespo, son contradicións a todo o que estades facendo, porque non olvidedes que vos controlades, dirixides e mandades na mancomunidade. No Salnés, precisamente, incrementaron o presuposto, teñen enerxías renovables, eficiencia enerxética, captación de fondos europeos, xeración de emprego, etc. Se o fixeran no plano da autocrítica, pois, oye, eu creo que é un tema a valorar, pero ti pos como exemplo o Salnés e non te das cuenta que aquí estades facendo todo o contrario. Eso, precisamente, o que dixeches do Salnés, ese é o que hai que facer. Obviamente, no Salnés, os gobernos son maioritariamente socialistas. Moitas gracias. Abelino ten a palabra. Ben, a verdade é que, señor Cuíña, levamos 2 anos e sempre que vostede ten que debatir comigo, intenta despreciarme como novo, como non sei que. Pois mire, guste ou non, ten que debatir comigo porque eu son concelleiro igual que a vostede. E ademais, orgánicamente vostede nombrou a Teresa portavoz, co cal, se vamos ao reglamentario, a líder da oposición sería a señora Teresa Varela, non vostede. Pero, bueno,
Independentemente deso, tamén moi brevemente, digolle que cando queiran, porque lles gusta moito falar, temos un debate, vostede, os seus 4 concelleiros de deportes, a ver todas as melloras que fixeron infraestructuras deportivas e as que levamos feitas nós en 2 anos. E sin dúbida, vostede o que non pode pretender é, se vostede o que pretende... A Román dille que ten que falar na comunidade e o señor Souto pode falar... Que manía ten A ver, por favor, organiza SAO. Señor Cuiña, eu vou falar ahora mesmo da mancomunidade. O que non pode pretender é botarme un guante, soltarme un golpe e que vostede non lle conteste. Entón, o único que lle digo brevemente é que cando queira temos un debate sobre as mellores infraestructuras deportivas, os seus 4 concelleiros e eu como concelleiro único da área deportiva, porque vostede tiña 4, tamén hai que dicilo. E cando queira falamos e comparamos. E por suposto que tamén se cometen errores ao traballar. Dito isto, tamén lles direi que a nivel da intervención da mancomunidade, ou como decían de Paz, nós temos unha diferencia importante, que nós somos un único goberno e vostedes eran 4 alcaldes onde todos tiñan que sacar a cabeza, co cal non se podían repartir os temas como podemos facer nós, porque eu cando falo en nombre de todos e Begoña cando fala en nombre de todos, porque non somos 4 alcaldes, somos un alcalde con un equipo. E esa é unha diferencia importante que, claro, vostedes non a coñecen, porque tiñan 4 alcaldes. Logo, referente á mancomunidade, a miña intervención foi basada no que propoñía o señor Cuiña, que, como ben dixen, só tiña como obxecto a liorta política. E tamén dixen que as nosas propostas son aumentar o presuposto da mancomunidade, cambiar os estatutos, cambiar a estrutura e, sobre todo, que pase pola man dos alcaldes. Que os alcaldes sean os que se poñan de acordo, os 4 alcaldes que quedan actualmente na mancomunidade, e que melloren as infraestructuras e que se mellore o funcionamento da mancomunidade, que ademais, sin dúbida, fai un gran servicio cando está nos concellos cando lles toca, de limpiezas de pistas, de viais, entre moitas outras. E esa, como ben recolle hoxe tamén a prensa, é a nosa proposta. Unha mellora en canto a presupuestos, unha mellora en canto a estrutura, en canto a estatutos, a estrutura e que pase por os alcaldes. Esa é a base, esa é a base do que nós propoñemos para a partir de aí por seguir construindo unha mellor comunidade, unha mellor mancomunidade para a comarca do Deza. Moitas gracias, señor Avelino. Rafa, queres cerrar? Sí. 20 segundos, sí. Miren, señores do Partido Popular, señor Crespo, Avelino xa nem lle contesto, digo, señor Crespo, mire, o que non é crible é que os que crearon a mancomunidade, manexaron a mancomunidade, veñan lustros despois aquí a decir que a partir de agora queren facer non sei que. A súa credibilidade en esta cuestión, creo que tamén en outras, pero en esta especialmente é igual a cero. Nada máis. Ben, señor Cuiña, cos meus defectos e cos meus errores, ou erros, como se di agora, pois acertei en cousas e non acertei noutras. Tampouco debín ser unha desgracia de alcalde, senón non estaría aquí. Sempre dixen que foi un bo alcalde en tempos. Eu digolles que cando se crea a mancomunidade, e só lle vou facer un pequeno repaso, enténdano non como unha chulería pola miña parte, sino como unha persona que lle fala desde a experiencia e do coñecemento. Eu fui unha alma mater de crear esta mancomunidade porque habría outras. E xuntei os alcaldes, que naquel momento eran todos do Partido Popular. Pero os alcaldes, por desgracia, como dicía o sempiterno alcalde de Vilalba, cada un anda ao seu menos eu que ando ao meu. Vale? Ese é un axioma que se cumple todos os días e se sigue cumplindo. E como cada un anda ao seu menos eu, que tamén ando ao meu, pois ocurre que cando creas unha cousa con a ilusión, o meu gozo nun pozo. Creei a mancomunidade, obviamente non me ia poñer o de presidente. Naquel Inter era vicepresidente de Diputación, estaba na executiva de Fegan, alcalde de Lalín. Eu creo que tiña 20 cargos. Non me vou poñer de presidente da mancomunidade. E collemos un alcalde, que naquel momento era Roucho, e puxose de presidente. Despois foi Suso, foi. E desde o minuto 1 lle levo dito aos alcaldes, e están eles de testigos porque están todos vivos, que a mancomunidade que creamos non era para funcionar como estamos funcionando. Pero claro, obviamente facía falta poñer máis recursos desde os concellos, pero non quería ninguén, salvo eu.
Salvo eu, ninguén quería, ninguén. Non é que quería un ou si e outro non. Non quixería ninguén. Ninguén quixo poñer máis recursos. Eso foi o problema porque a comunidade creouse con unha ilusión que eu son responsable dela creado, pero non do seu funcionamento. Porque, desde logo, non se cumpliron para nada os objetivos que eu pretendía. A Mancomunidade chegou hasta aquí como pudo e non fai falta explicar polo que. Tamén lle digo que, con respecto á presidencia, non era lóxico, por moito que vostede diga, que unha mancomunidade a presida o jefe da oposición de calquer concello. Teresa Varela, Bueno, digo que non é lógico, non é lógico. Digo que non é lóxico. Non é lóxico que a presida ninguén da oposición, porque iso significa que non vai funcionar ben. Entón, por qué? Por razóns obvias. E despois, pois, bueno, como cada alcalde é de seu pai e de súa nai, pois pasa o que pasa. E nos enterámonos pola prensa de que un concello se vai. Despois de haber tido 2 reunións, é que non asisteu a elas. É que quere que lle diga? É o que temos, é o que hai. Entón, agora a Mancomunidade ten unha posibilidade. Sentarnos os 4 alcaldes que quedamos dentro, mirar se damos feito unha cousa, un proxecto decente para sacar para diante, evitando os protagonismos políticos de calquera. A mí da presidencia rotativa non me importa, en absoluto, pareceme razonable, dame igual. O que sí, máis que presidencia rotativa, o que ten que ter é que os 4 alcaldes que están, neste caso, que estarían na Mancomunidade, os que quedamos agora, sentarnos e facer unha folla de ruta e que a cumplamos. E ali non pode haber, digamos, partidismo, porque se hai partidismo xa non funciona. A Mancomunidade pode funcionar ben, sí, pero obviamente vou non plantexar desde o minuto 1 nesas reunións que temos que ter, que, oye, ou poñemos máis recursos non hai nada que facer. A Mancomunidade para bachear, para mantemento da rede viaria, é moi necesaria, pero fai falta como outra brigada, pero o ideal era ter 3. O ideal era ter unha brigada para Cruces e Rodeiro, outra para Silleda e outra para Lalín, e pagar prorrateadamente cada un o que toque, claro. E despois, así con eso, eso sí que era unha boa inversión. E é o que me gustaría facer. E depois podemos ter fondos europeos, pero mira unha cousa, por que eu propoño do xerente? Porque para que funcione ben unha comunidade ten que ter alguén que mova. O secretario e o interventor de turno non moven nada, fan a parte administrativa. Entón, ou hai unha persona que mova e o alcalde de turno que está librando o seu concello non lle dedica atención á comunidade que ten que dedicarlle. Por lo tanto, eu poso un xerente profesional que teña uns objetivos e que lle marquen os alcaldes, e que poida se meter en proxectos europeos e que se poida meter en proxectos de aforo enerxético, os fondos Next Generation que vai haber agora, para a enerxía vai haber a leche, vai haber a leche de pasta, porque meten 150.000 millóns en non sei cantos anos. É unha barbaridade, é dicir que é moitos anos, pero obviamente é unha oportunidade, unha ferramenta importante. Entón, hai unha posibilidade que sobreviva a Mancomunidade? Sí. Hai unha posibilidade que morra a Mancomunidade? Tamén. Bueno, intentaremos salvala. Por a miña parte non vai quedar. Ahora ben, o meu posicionamento vai ser claro. Vai ser claro, de que ou apostamos por ela ou cerrémola. Non teño ninguna dúbida. Bueno, se a retiras do orden do día, como, secretario, así non a votamos, é como... O que digo realmente, o que digo non é que se debía votar, pero xa non se votou a retirar o día das festas, con cual, bueno, retiramos o punto. Pero votamos a retirada ou como? Entón, digamos que a proposta é retirala. E, señor Cuña, non quere facer da necesidade de virtude porque a min informáronme que o PSOE non lle iba a apoiar esta moción e eu creo que por iso a retira. Pero iso é unha maldade, Xa sei que estou mal informado, Román, xa sei. Eu digo que é unha maldade. A min informáronme. Bueno, perdón, como facemos para retirala? Aquí, o reglamento di que se pode retirar os outros do día, tamén que expediente quede sobre a mesa pasando a súa discusión, que sería para o siguiente. Digamos, caso a petición será votada, tras terminar o debate e antes proceder a votación sobre o fondo do asunto. Pero entón temos que... Se a favor da petición, habrá lugar a votar a proposta de acordo. Por eso digo. Pero entón, retirámosla, punto. Eu digo porque, a ver, aquí agora, con isto da administración electrónica, hai cousas boas e cousas malas. Este aparato, se faga as cousas mal, bloquea todo. Tampouco saben moito. Queda sobre a mesa, Salvador. Queda sobre a mesa sin edie e sin problema. Vale?
pero a miña intervención é a verdade, porque os alcaldes, por moito que foran do meu partido, no seu momento creouse a mancomunidade, por moito que foran do meu partido, nunca quixemos, entre todos, poñer máis recursos para poder ter, o mínimo que había que arrancar era con 2 brigadas, cando había fondos da Xunta e a máis da Diputación para comprar a maquinaria, pero naquel momento, eu sei que non querían poñer máis diñeiro, pero despois tampouco querían poñer, Vamos alá, imos co punto 6, unha moción, solicitude conxunta de compromiso e máis do BNG para a creación dunha comisión de penalización e posta en marcha das medidas recollidas no informe encargado polo EDE. Como despois hai unha do PSOE parecida, se vos parece, inda que as votemos individual, que habría que votarlas individual, porque además mo exige o propio sistema que hai aquí, votámoslas independentemente, pero se queredes debatímoslas en conxunto. Non. Pero, Paco, eu entendo que non, pero se din case o mesmo, non ten moita lógica que faguemos agora dunha cousa e na seguinte moción volver a facer outra réplica da mesma. Eu como que irades, non ten lógica ninguna. Agora, como... Pero, ainda que sexan distintas, eu creo que merecen... Está claro que o que propoñen é un tema de penalización e está claro que a filosofía é a mesma. Ben, eu se queredes que as defendamos individualmente, defendémolas individualmente, pero eu podo asegurar que na segunda non vamos intervir por parte do Goberno e vamos limitarnos a votar e listo, porque damos por sentado que xa debatimos a mesma. Entón, vamos, a quen lle dou a palabra nesta moción conxunta? Tes a palabra. Sí, unha cuestión. Entendo que o BNG e nós, ao ser conxunta, temos o mesmo tempo de exposición. Eu que creo que ao ser conxunta debíamos debatir. A conxunta é mala do PSOE. Eu non teño problema, pero se non quere unha parte, o que lle vou facer? Vale. A parte eu suscribo. Se o meu compañeiro de moción non quere, eu sumo o que quere o meu compañeiro de moción. Claro, lóxicamente. Bueno, anda, levo 20 segundos xa. Espera, que che borro. Non se preocupen. No, tranquilo. Xa volves a estar. Son capaces de sintetizar, non teño problema. problema. Nada, ti amas a Paco Vilariño, se van 20 segundos, retráigolos para atrás. Hombre, eu creo que nunca me tiveron que parar por tempo a min, parece. Bueno, ben, estamos falando, evidentemente, de dous modelos que hai na sociedade lalinense aquí representada no pleno. Unha parte, o que compoñía, xunto coa Paco, o goberno anterior, que defendemos todos un modelo peonil para Lalín, porque pensamos que é o mellor para o noso futuro, é o modelo do Partido Popular, no que o propio actual alcalde di que a él sí que lle gustaría, pero como pensa que non hai o respaldo suficiente da xente, non se atreve a poñelo en marcha, non? Bueno, digamos que o que sí estamos vendo é que hai unha fonda crise no comercio de Lalín, non é unha crise só de agora pola pandemia, senón que ven, o mellor estruturalmente dai bastante... Paro. Vice, a ver se das arrexado ese pitido. Sí, e o tempo non... Vale, é un camión. E o tempo non está correndo, digo, porque que o saiba. Eu dei aquí, pero non... Eu acabo antes, pero digo... Si, non, continúa. Ahora sí, ahora xa vai. Ahora xa vai. E o comercio de Lalín está pasando unha fonda crise que realmente nos preocupa, porque consideramos que é un comercio de calidade inxente, importante, de variedade, e en este momento, pois, o que nos transmiten todos, como vostedes saben, non digo que sexa por culpa, evidentemente, deste goberno, nin muitísimo menos, pero está en unha situación moi complicada. Se o actual modelo non funciona, habrá que intentar facer cambios, mudalo para que, a ver si funcione, non? E miren, eu creo que os gobernantes teñen a responsabilidade de liderar o futuro, non só traballar, como penso que fai en esta cuestión o goberno actual, en cuestións relacionados cos tramos peonís, non só intentando simplemente poder manterse na poltrona pois un determinado número de anos, non? E evidentemente creo que os gobernantes deben mirar cara adiante, preparar Lalín para o futuro, como por certo teño que recoñecer polo que vexo que está facendo o goberno da Estrada, que é do mesmo signo político que vostedes. En cambio, en Lalín, pois este modelo peonil, pois parece que este goberno decididamente non aposta por outros modelos que, evidentemente, durante os anos está se vendo como que non funcionan. O modelo de Lalín en este momento
que ten este goberno. Eu creo que é arcaico, que é vello, que é excesivamente o mellor subvencionado e que, sobre todo, é rebaixista, no sentido de que en este momento parece que estamos promocionando como, en vez de la LIN cidade de compras, la LIN cidade de rebaixas, cando hai unha calidade extraordinaria do noso comercio para non estar permanentemente en campañas de rebaixas promocionadas tanto pola Asociación de Empresarios como por este goberno, que a min me preocupa moito esta imaxe que se está dando cara fora, que creo que é innecesaria e que non ten que pasar, non? Miren, outro día repasaba, isto digo, bueno, non está neste momento Avelino, digo porque a parte da rotonda tamén fixemos outras cousas como a compra do parking. A compra do parking no seu momento foi tamén pensando en un futuro peonil para determinadas rúas de la LIN. Ao mellor gastar 3 millóns de euros na compra dun parking para que sigan rodando os coches por todo o centro digamos, durante moitísimos anos, pois ao mellor esta compra ao mellor non foi tan exitosa como debería ser en aquel momento. Digo ya Avelino porque como collimos aquel parking totalmente destrozado e pechado, e en estos momentos está funcionando para os servicios dos lalinenses, pois ben. Miren, hasta na cumbre da terra de Río de Janeiro, no ano 92, empezouse xa a falar precisamente destas cuestións para as cidades, das cuestións peonís que supoñeran un avance. A reducción da contaminación acústica, a mellora da seguridade vial. Hai datos absolutamente espectaculares de cidades como a de Pontevedra, nas que non hai un só atropello durante lustros e lustros, e logo tamén a potenciación dos centros comerciais abertos, que creo que Lalín ten un espazo perfectísimo para poder facelo, non? Miren, as propias revistas especializadas de PEMES e autónomos apoian os modelos peonís. O informe que pagou o goberno anterior, este Concello iba a decir, o goberno anterior, precisamente o estudio do señor Bouzón, que lle pagou a AED e que desapareceu dos lamentos da AED dende que entrou este goberno. Estaban reclamando permanentemente que se puxese en marcha o informe de Bouzón. Empezamos a facelo con cuestións como a Peonil ou a Praza de Abastos e de repente deixou de estar nos rezos da AED. Non sei se ten algo que ver a actual Concelleira de Comercio en ese sentido, que pasaron de reclamar que se poñan as accións de Bouzón en marcha ao silencio máis preocupante en ese sentido. Por que será? Por que será? Pero, bueno, a mí o que me dá realmente a pena é que estou vendo como hai concellos como a Estrada que, penalizando o seu centro, estánse preparando para o futuro e que, cando Lalín poida facer este tipo de cuestións, chegaremos tarde, probablemente mal e arrastro para poder facelo. E hai unha cuestión moi importante, porque dediqueime estes días tamén ver procesos peonís que hai en outros concellos. Sempre coincide que cando o Partido Popular goberna moitos concellos, como é o caso da Estrada, apostan por modelos peonís, excepto en Lalín, e cando están na oposición sempre fan guerra e batalla política con esta cuestión. Quen lles fala e compromiso xa o levaba no seu programa electoral no ano 15 e comenzamos a facelo, tamén o levamos evidentemente no ano 19 e quero ya anunciar que se en algún momento volvemos a ter responsabilidades de goberno, o modelo peonil será posto, que non imposto, posto en Lalín, porque consideramos que é, sen dúbida, o mellor para o seu futuro. Gracias, Rafa. Paco Vilariño ten a palabra. Sí. Ben, nos entendemos que esta moción a queremos debatir por separado por unha cuestión básica, non? Porque levamos 2 plenos anunciando que vamos presentar esta moción. Polo tanto, creo que xa estaba máis que avisado, e porque tamén a golpe de 6 de agosto fixemos unha rolda de prensa anunciando o mesmo. Polo tanto, eu creo que estamos no noso dereito. E segundo, unha moción que ademais respecto a outra que se presenta, que é bastante máis ambiciosa e pide distintas cousas ao respecto, ainda que obviamente na moción que presenta o PSOE nos estamos de acordo e votaremos a favor. Ben, dito isto, para nós, bueno, pois é un debate importantísimo, que xa o trouxemos aquí en algunha ocasión. É un debate que, desde logo, ademais, neste momento de pandemia está máis en... Si para o BNG sempre foi un debate prioritario, pois a pandemia sitúano como algo fundamental, non? E é, ni máis ni menos, que como nos organizamos o xeito, bueno, de convivir no noso día a día nos espazos públicos, non? Hai dúas opcións, non? O seguir como vostedes apostan
por medidas depredadoras e privatizadoras dos espazos públicos, ou senón, desde logo, apostar, como é a proposta que aquí se trae, por unha vila máis habitable, máis integradora e, desde logo, máis saudable. Estes son os dous modelos que aquí hoxe chocan neste debate e que, un modelo, como é o que nos defendemos, pois que está triunfando absolutamente en todos os concellos do mundo, fíxese o que digo, capitaneado, obviamente, no seu día, e non, evidentemente, con moitas trabas, por gobernos nacionalistas e con referentes clarísimos, como pode ser Allariz ou Pontevedra, e que, desde logo, iso tivo, esa aposta, tivo, que hoxe en día xa non sexa unha cuestión ideolóxica de como se entende, non? De como se entende a organización dos modelos urbanos, senón que, o sentido común en todos os partidos fagan que aposten por isto. Todos agás o goberno de Lalín. Iso é evidente. O goberno de Lalín pareceulle que o anterior goberno se pasara a 3 pueblos, arruinándolle a vida aos veciños de Lalín, pechando unha rúa e media durante a fin de semana, cousa que para o BNG dixemos desde sempre, que nós temos unha aspiración no tema de modelo urbano bastante máis ambicioso e que, nese sentido, creo que no anterior goberno se estaban dando os pasos de diseño urbano para poñelo en práctica. Este goberno, insisto, lle pareceu que iso era un escándalo. Se deixa, sí, seguramente, no, seguro, se deixa presionar por 3-4 comerciantes, que non sei por que teñen a decisión de unha cuestión de orden. A mí me puxo 5 minutos ou 3? Puxinlle 5, Paco. Vale, por esos comerciantes que... É que falan moito. Que acabo de ver o rollo. Non me fastidie tempo, Que non sei por que teñen a extraña razón o poder de decisión de como se ten que organizar a vila e o que teñen ou non o poder de disfrutar os cidadáns de Lalín. Vostedes, obviamente, se deixan por esas presións e resulta que, claro, os grandes perxudicados son os veciños e veciñas. Mire, nós lle traemos aquí unha proposta concreta, por iso creo que unha moción moi distinta. Nós lle traemos unha proposta ambiciosa de que creemos unha comisión onde estemos os grupos que formamos parte desta corporación, onde nesa comisión se integren todos os colectivos que se estime que poden aportar o persoas individuais, que nos marquemos o Lalín do futuro entre todos, que independentemente de quen goberno non podamos. E vostedes o máis grave é que lonxe diso, por exemplo, ainda por riba, como non creen en nada disto, como nos lle denunciamos neste mes tamén, claro, fan que perdamos cartos, e que vostedes nin pediron as axudas do Plan Ágora da Diputación. Por culpa de vostedes perdimos 100.000 euros de subvención para actuacións deste tipo. Non pediron absolutamente nada. Non sei como lle cae a cara de vergonza de permitirse o luxo de nin tan siquiera solicitar a subvención que hai para actuacións deste tipo. Son capaces incluso, e porque están obrigados, obviamente, que a cometer, que eu de verdade xa o dixen no anterior pleno, e sigo insistindo que me parece un disparate como vostedes cheguen a gastar os 700.000 euros en actuar na rúa principais para que, desde logo, se faga unha plataforma e pasen por ali os coches como até agora. Eu creo que, de verdade, lles pido que reflexionen que iso non pode ser así. E, desde logo, dilapidar os cartos públicos non pode ser o que marque este mandato. Gracias, Paco. Vamos por parte do PSOE, quen fala? Alba Forno ten a palabra. Bueno, eu non vou estenderme moito nesta moción, máis que nada porque vou repetir o mesmo dentro dun anaco. Ainda así non quero deixar pasar o turno sen explicar como mínimo o sentido do noso voto e tamén un pouco por respeto a quen prepara, a quen plantexa unha moción para os plenos. Só decir que estamos totalmente de acordo e imos estar sempre con todo o que se propoña referente á penalización ou a gañar espazos para a xente. En canto á comisión, podemos estar de acordo tamén, aínda que se vai funcionar e vai servir para o mesmo que outras comisións, pois semella unha pérdida de tempo. Non por nada, senón porque a oposición, creo que xa estamos todos convencidos deste modelo e o goberno, pois dubido que os convenzamos con a comisión. En todo caso, nós imos votar a favor. Moitas gracias, Alba. Ten a palabra Eva María Montoto.
parte do Goberno. Vale, nada. Bos días. Eu non vos vou engañar en este debate e vou iniciar dicindo o que é o fundamento deste debate, e é que este grupo de goberno concurreu a unhas eleccións con un modelo urbano claro que, primeiro, quero decir, non se trata de, como vostedes falan, de antigüidade ou modernidade, non se trata de estar a favor ou estar en contra, sino que se trata de que non vamos a engañar a xente e nos presentámonos a unhas eleccións con un modelo claro que non vamos a cambiar, alo menos durante este mandato, porque eso foi o que lle dixemos a xente, e vamos a intentar cumplir o noso programa electoral en todo o que poidamos, e obviamente moito menos enganar con un tema que ademais saben vostedes que foi candente e que probablemente ao mellor para algunha xente decisorio, porque vostedes non fixeron as cousas como deberían habelas feito, ou así o pensaron moitos lalinenses e nós no seu momento como oposición. Decíalles que non se trata de antigüidade ou modernidade porque eu non sei se recordan que xa no ano 2000 o goberno de Pepe Crespo falaba de peatonalizar as rúas, xa se fixo un intento no seu momento, falouse cos implicados, falouse un pouco tanteouse a sociedade, fixose unha pequena proba e naquele momento non se quixo e parouse. En canto ao tema de que falan vostedes de que se marcar o parking ou facer cousas de cara a esa posible peatonalización ou futura peatonalización, saben vostedes que eso se leva facendo en Lalín xa dende moito atrás, así é que xa temos rúas preparadas para poñer plataforma única e demais, co cal non é algo que traigan vostedes agora novo, non é algo que traigan novos moitos concellos que están agora entrando en ese tema, sino que aquí xa se falou, estamos falando de fai 21 anos. Co cal, repito, non se trata de creer ou non creer nun modelo, non se trata de antigüidade ou modernidade, senón que se trata de que nós concurrimos a unhas eleccións con un programa, como lles digo, cun modelo urbano claro, que a xente decidiu e que, alo menos durante este período que nos toca gobernar con ese programa que puxemos sobre a mesa, pois non vamos a cambiar a nosa decisión e vamos a responder á xente co que eles elixiron. Vostedes presentaban os seus, nos presentamos o noso e o que quedou claro nas eleccións entre no noso proxecto con esas cousas e outras é o elixido maioritariamente e, polo tanto, como lles digo, nós non vamos a engañar a xente. Decíalles que penso que vostedes fallaron no seu momento e vostedes son conscientes, falan agora de valentía e de que ao final hai que ser valientes en algúns tomas de decisións como goberno, e non é menos certo que vostedes, foron valientes a medias, porque tampouco se meteron de cheo a esa peatonalización. Saben vostedes que pechar rúas non é o mesmo que peatonalizar, ni moito menos, e que tamén, como saben vostedes, tampouco fixeron unha aposta firme. Falan agora dunha comisión que cando estuveron vostedes nunca existiu e, sobre todo, e o máis importante, vostedes anunciárono e logo reuníronse coa xente e cos sectores afectados e, polo tanto, encontráronse con eles de frente. Eu, persoalmente, recordo algunha das reunións na que eu puiden estar, na que comerciantes concretos, e falaban concretamente da campaña de Nadal, daban cifras do que eles consideraban perdas económicas nesa campaña debido a ese peche de rúas. Co cal eu penso que todas esas cousas que pasaron no seu momento non son despreciables, ni moito menos, non significa que o Partido Popular de Lalín non crea nunha peatonalización ou non queira facela, sino que entendemos que agora mesmo non é o momento socialmente e, sobre todo, que vamos a ser fiéis ao que lle prometemos ao electorado cando nos presentamos a estas eleccións. Polo tanto, nós, todas aquelas mocións que teñan que ver con este tema, xa lle deixamos dende hoxe moi claro que nós non as vamos a apoiar e dentro de 2 anos tocará presentar un novo programa no que volveremos a plantexar o que se pretende para os seguintes 4 anos e non lles digo que ao mellor aí pode ir unha peatonalización, pero que agora mesmo concurrimos ás eleccións con un programa claro e non lle vamos a fallar a xente. Gracias. Eva. Señor Cuello, ten a palabra. Sí, bueno, señora Montoto, a súa intervención, aparte de agradecerlle o tono, era previsible, non?
porque nós sabemos que evidentemente vostedes defenden ese modelo e a mí pareceme lexítimo, quero dicir, pareceme respetable, pareceme lexítimo, vostedes foron a esas eleccións, o partido que está dirixindo a vostedes en este momento no casco urbano aumentou tamén en votos, quero dicir que a mellor que non lle perxudicou moito esta cuestión, como foi compromiso en este sentido. Despois, eu creo que é, cando menos, injusto, non vou dicir desinformado, pero injusto decir que non fixemos prácticamente nada en avance dos procesos de penalización, cando vemos estes días precisamente a obra da rúa principal en Lóriga, que, como sabe, foi auspiciada na mente de quen lles fala en este momento, e que agora se está poñendo en marcha, que, por certo, significados membros deste goberno e persoas colaterais, familiares deles, que teñen negocios ali, verdad, señor Seijas, dedícanse a decir ao resto de comerciantes agora que están protestando que a culpa é do goberno anterior porque senón vostedes non terían feito esta iniciativa, non? Seguramente cando quede ben, menos ben do que nos pretendíamos, pero cando quede ben ao final tamén dirán que é gracias a vostedes. O malo de facelo agora é culpa do goberno anterior, señor Seijas, e o bo será culpa probablemente do señor Crespo. Tamén yo digo, señor Seijas, eu creo que este tipo de xogo político e de andar engañando a xente, cando menos presuntamente, eu creo que non o deberían facer, pero vostedes verán. Señora Montoto, eu insisto que respeto o modelo que ten o Partido Popular, non o comparto, e creo que non se están preparando para o futuro da LIN, que é o que realmente me importa, porque aquí estamos para traballar para os lalinenses, e insisto que os gobernantes... Mire, eu decía antes o señor Crespo, non sei... tan mal non o faría cando non sei que e tal. Eu dixen durante moitos anos que o señor Crespo foi un moi bo alcalde, un gran alcalde. Eu, de feito, voteino moitas veces. E votei modestamente cable en máis dunha campaña electoral tamén. Eu creo que foi un gran alcalde. Creo que nos últimos anos ten un modelo que ao mellor non se corresponde co que a mí me gustaría. Isto é evidente, pero é lexítimo en política iso. Eu o que lle quero decir é que se quen lles fala, e supoño que os que tamén están comigo en esta cuestión, volvemos ao goberno porque deciden así os cidadáns, seguiremos a un modelo peonil porque consideramos que é o mellor para o futuro de la LIN, como está facendo a Estrada, por exemplo, na que gobernan vostedes. E vostedes, se pretenden seguir con este modelo que nós non compartimos, se os suscriben os cidadáns electoralmente, teremos que aturalo. Pero o problema non vai a ser que vai a ter razón o Partido Popular ou vai a ter razón Compromiso. O problema vai ser que o noso comercio vai seguir esmorecendo, a nosa hostelería vai seguir pasando mal, porque o modelo actual está máis que demostrado que non funciona e que, polo tanto, nos consideramos que é necesario un xiro de 180 grados. O PP o que está facendo son xiros de 360. Non é exactamente... Moitas gracias, señor Cuña. O señor Vilariño ten a palabra. Sí, efectivamente, un debate, este sí que é un debate interesante no sentido de que eu creo que, como lle digo o contrario, cando teñen un debate sincero tamén yo agradezo, e creo que o Partido Popular acaba de ser sincero, pois din claramente que non creen neste modelo de vila e aí nos atopamos. Vostedes non creen en humanizar, creen que os coches teñen que ocupar o espazo das persoas, e aí nos atopamos contra vostedes, non? E que, efectivamente, non van facer absolutamente nada. Fixo alusión ao que lle comentaban algúns comerciantes, non? Das perdas, home. Eu, de verdade, o ridículo podemos facelo todos, non? Eu, o primeiro. Pero supoño que un argumento tan feble, cando se pechaba un día, cae polo seu propio peso. Comerciantes, por certo, que cando vostedes lle pechan en varias ocasións, como lle pecharon, non abren a boca. E depois nos sitúan algún representante desos comerciantes neste pleno. Isto é así, é a pura realidade, todos nos coñecemos, todos nos coñecemos, e poder argumentar, non me fastidie tempo, poder argumentar que lles fixe un dano, bueno, non nada, é tan ridículo, é tan sumamente ridículo, porque iso é querer asociar un modelo tan arcaico de que humanizar é contraproducente a que sexa un motor económico, pero que pasa? Pero onde están as mellores rúas comerciais en todos os sitios? Onde pasan os coches? Onde non hai seguridade? Ou as mellores rúas comerciais están sempre en zonas humanizadas, e onde precisamente se pode exercer o dereito a ocupar espazos públicos? Pero vostedes que pensan que aquí somos? Como se poden permitir o luxo agora de gastar 700.000 euros en rúa media, obviamente non no proxecto incluso que nos queríamos
para que despois sigan pasando os coches por aí. Pero de verdade que vostedes van facer iso. Pero hai que facer todo ese gasto para que todo chega igual aí. E que de verdade que é un despropósito absoluto. Podían aproveitar e dicir, bueno, pois as vamos pechar por culpa de que temos que facer esas rúas por culpa do anterior goberno. E claro, unha vez que as gastamos, pois xa o pechamos, non? Porque non ten sentido. Non, vostedes é que están confirmando que van permitir que pasen os vehículos por encima de 700.000 euros. Que? Para o que van dilapidar, porque desde logo non teñen pensado actuar neste mandato ao respecto. Mire, nós estamos moi cansados de ver os actos de presión que vostedes facían, aquelas páxinas todas en internet, que non se volveu saber de ninguna, por certo, e todo isto que malmetían. E precisamente a nosa proposta é unha proposta de xerar riqueza, e non llevamos pasar que asocien, humanizar, con desde logo ir en detrimento, porque a realidade é absolutamente toda a contraria da que vostedes din. E por eso pedimos unha comisión, claro, por decirlle a Alba tamén. Moitas gracias. Turno para Alba Forno? Non. Rafa, queres un minuto? Pois perdona de que tócalle a Eva. Tócalle a Eva María Montoto. Esa palabra, Eva. Sí, bueno, antes de nada, decirle ao señor Paco Vilariño que moi mal me expreso ou hai que lavar os oídos polas mañáns. Eu xa lle deixei moi claro, o que pasa é que, bueno, a quen non quere entender, pois pouco importan as expresións, non? Que non se trata de creer ou non creer nun modelo. Trátase de o que se lle prometeu aos veciños para estes 4 anos. E dentro de 2 anos, nós tamén... Vostedes din que no seu programa teñen claro que van a manter este modelo. Nós diremoslle, nós propoñeremos o noso modelo dentro de 2 anos. O que temos para estes 4 anos foi o que a xente elixeu, maioritariamente, e, polo tanto, non nos vamos a mover de aí. En canto ás obras ao que se refiren, o que lle decía, levanse encauzando obras hacia ese tipo de modelo urbano dende antes de que chegaran vostedes, co cal, quero decir que podemos seguir hacia aí e que esperemos ou non esperemos, ao mellor algún día chegase a facer ese modelo urbano que en moitos sitios está funcionando, así como en outros que tampouco non funcionou, e, polo tanto, pois, será algo que, como partido, valoraremos de cara ás próximas eleccións, pero que agora mesmo, como lles decía, presentámonos cun modelo claro e non o vamos a cambiar. Señor Paco Vilariño, non me ten que convencer a min de nada. O problema foi que non foron vostedes capaces de convencer a xente no seu momento. Ese consenso do que falan agora non o tiveron no seu momento. E o que lle digo desa xente, deses comerciantes que falaban das perdas económicas, non vos contaron a min en Petit Comité. Eu estaba nas reunións, nunha reunión posterior ao Nadal, que vostedes tuveron cos comerciantes e escoitei o que ali lle decían, supoño que escoitaría vostede, igual que a min. E, polo tanto, eu estou expoñendo o que dixeron ali. E foi despois dun Nadal pechado todo o tempo. Quero decir, non foi despois dos fins de semana. Eles falaban dun Nadal completamente pechado e ao final todo se basa no mesmo, en que vostedes agora falan de comisións, de consenso e de valentía, e vostedes non tiveron nin a valentía de implementalo claramente, porque de feito o que fixeron finalmente foi pechar únicamente os fins de semana, con lo cual, e volvemos ao mismo, pechar rúas que non peatonalizar, que son cousas moi diferentes, e polo tanto vostedes non tiveron a valentía que están pedindo que teñamos nos agora para engañar os nosos electores, e por outra parte non tiveron consenso, non falaron coa xente e non se lles ocorreu para daquela nin de lonxe facer ninguna comisión. Vostedes lanzaron a noticia e logo reuníronse cos interesados, cando xa habían dito que o iban a facer. Co cal, nós entendemos que durante estes 4 anos a nosa postura é clara e foi o que escolleron os veciños de Lalín. Fala o señor Rafael Cuíña do casco urbán, a xente do rural tamén ven ao casco urbán e, por tanto, tamén teñen que opinar en isto. Terminou o tempo, Beba. Rafa, queredes un minuto?
Simplemente va a dicirle a señora Montoto e os señores do Goberno que a que parece que non escoita é ela, decirlle as obras que están dando neste momento precisamente era para un proceso peonil, insisto, eu son o pai putativo desta obra que se está facendo neste momento. É así, asumo a responsabilidade a quen lle guste e a quen non lle guste, señor Seijas. Asumo a responsabilidade desta obra. Dito iso, respeto unha vez máis ao que vostedes están dicindo, están anunciando que é o mellor para os próximos anos que teñen outro modelo urbano para la línea que van presentar diante dos veciños. Nós seguiremos con un modelo que xa coñece todo o mundo que queremos poñer en marcha e que decidan os veciños, pero eu insisto que os gobernantes con visión de futuro son os que toman a veces decisións difíciles, como fixo, por exemplo, o señor alcalde de Pontevedra, que tuvo, perdón por esta expresión, que a mí non me gusta moito, uns cristos tremendos, e que sentado no seu despacho, o señor Vilariño e a min, díxonos, se empezades co modelo peonil, mirade para adiante, facédeo, e non hai volta atrás. Hai que ser valentes, porque o que non entenden ao principio, finalmente acaban chegando a razón, como pasou en Pontevedra, cidade gobernada polo BNG e cidade que está permanentemente recibindo premios a nivel mundial de sostenibilidade e de urbanismo, como saben todos vostedes. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Paco, polo tempo. Un minuto. Pero que é un minuto, é un minuto de... Venga, ten a palabra. Sí, a ver, nós claro que no anterior goberno non pedíamos unha comisión, pero que nos íbamos reunir con nós mesmos que queríamos facer ese modelo sin ter a máis mínima dúbida. Claro que non. Non. É máis que evidente que non. Así de claro. É máis que evidente que non. E por iso despois se falou coa xente afectada, pero nunha proposta tamén que o BNG, claro, as rúas non é de quen ten ali ningún comercio, nin a residencia, ni moito menos. E vostedes precisamente só falan e o representa quen, desde logo, ali fixo de alborotador para que iso non fora ben. Mire, equivócase de pleno nunha cuestión, que é que vostedes estiveron e que están legitimados polo resultado das eleccións. Falso. Vostedes teñen 500 votos menos que os grupos que lle estamos pedindo isto. E que ese é o seu problema de raíz. Vostedes non teñen máis veciños detrás que os 3 grupos que estamos aquí. Non minta. Non están legitimados, nin respaldados, nin lle deron a razón, como dixo 2 veces. E que eu xa a segunda vez non me dou aguantado. Claro, teñen moito menos. Entón, non empregue, por favor, non empregue datos falsos cando non son así. E, desde logo, eu creo que aí fomos bastante claros e a xente sabe precisamente o que buscamos. Por lo tanto, mire, eu creo que lle están facendo un enorme dano a esta vila. Vostedes, a veces parece que están máis preocupados en chapodarse todo o que teña que ver co anterior goberno que en construir. Están moito máis preocupados en mirar o pasado que en mirar o futuro. E toda esa actitude que vostedes fan de chapodarse todo só exclusivamente co interés partidista falle un terrible dano a este concello, un terrible dano. Pero era o doble de tempo, foron 2, Sí. Ben, a ver, para rematar a parte que me toca a min, a ver, aquí eu sei que as cousas que se acertan todo o mundo quere ser o pai delas e as cousas que non se acertan, pois naide quere ser todo o mundo a repudia. E iso é unha axioma que funciona en política e que morreremos con eso, por desgracia, o cal é unha mágoa. O modelo de cidade que queren vostedes, ou de vila neste caso, non dista tanto do que queremos nós. O que dista é na forma, é na formulación. Propoñen fundamentalmente facer unha comisión, e xa Perón decía, se algo queres que non funcione nombra unha comisión, que yo roubou a Napoleón, que a súa vez o cabornazo de Napoleón yo non roubou a Juana de Arco. Por lo tanto, si vamos, probablemente será Juana de Arco, pero xa seguro que os presocráticos estaban na mesma historia. E máis tiñan a súa experiencia ali en Grecia, sí? Polo tema das comisións. Quero dicir que se algo non creo,
Digo que a Juana de Arco probablemente... Aquí todo Dios lle roubou as frases a todo Dios, pero non roubou ya a Napoleón. Napoleón a Juana de Arco. E a Juana de Arco roubaría ella tamén a outros. Non teño ninguna dúbida. Quero dicir que é tan antigo como a humanidade. Se algo queres que non funcione, non me é unha comisión. E ainda que non é certo a raxa a tabla, é certo que, por desgracia, a maioría das comisións funcionan o 10% das comisións, como moito, o 90% non funciona. Entón, eu non creo nas comisións, e eu digo, outra cousa é que creo no consenso. Non, a ustedes gustalle darnos leccións de penalización, e non. Mire, hai moitos anos, antes de que vostedes naceran casi políticamente, excepto Tobi e eu, que somos dúas vellas glorias, e ainda que vostedes, antes de nacer políticamente, vostedes, xa eu quería peatonalizar o centro da Lí. Tiña un proxecto que era, cando se cos cartos da privatización da auga de Espina del Fin se fixera a calle principal, puxéramos unha cancela dos cabalos. A idea era peonalizar os fins de semana, en principio, para despois permanentemente, desde a fonte dos cabalos ata a Caixa Nova e dende o fondo da calle Colón, onde empata ca calle Ramón Aller, ata a cima da Plaza da Iglesia. Esa cruz latina queríamos peonalizala ao 100%. En dúas fases. Primeira fase, venres á tarde, sábado ou domingo, e segunda fase, permanentemente. Ben, esa era a miña idea. Os máis ofendidos eran os comerciantes. Collinos nun autobús, físicamente eu, levámolos á calle de Ourense, falamos cuns da calle Ourense, perdón, en Ourense que a calle, non sei como se chama esa calle que é Peonil, levámonos a esa calle, falamos con eles para que convenceran aos nosos, levamos a comisión, entramos nos comercios, os comerciantes atendíannos ben, explicaban as ventaxas da penalización. Viñemos medios convencidos no autobús para aquí, carallo, pero ao chegar á casa falaban e xa todo o que habíamos falado pois non valía. Nunha palabra, que tuven que envainala, así de sencillo, e de gráfico, e de honrado, e de honesto pola miña parte. Tuven que envainala, porque a gran maioría non a querían. Así de sencillo. Por lo tanto, con esta reflexión e poñendo todo boca arriba, así foi. Pero eu xa quería nela, xa lles digo, hai moitos anos, xusto hai 24 anos, que os cartos da concesión da auga foron para a calle Franco. E a calle General Franco, que se pasou a chamar calle principal, ten todo preparado para ser peatonal, excepto botarlle nivelar o carril, porque xa foi preparada con esa idea. Por lo tanto, eu tamén creo nese modelo, non teñan dúbida ninguna. Ahora ben, eu creo que cada pobo hai que lle dar o modelo cando entendemos que está preparado. Eu creo que neso vostedes pecaron un pouco, non o tomen como unha ofensa, porque non é a miña intención, de novatos. Eu creo que pecaron de novatos, e eu dicía yo aquí no pleno, ainda que era a oposición, dicía yo no pleno, cuidado con isto, que vai a ocurrir isto. E ocorreu xusto o que eu dixen. Entón, vostedes aí pecaron de novatos e tamén, ao final, iban lanzados e despois, ao final, arrugáronse e envainárona. E iso tamén, ao mellor se cadra, foi un erro. É dicir, as cousas son como son. Eu teño claro de que canto máis haxa pos peóns, moito mellor para o povo. Sin duda, non teño ninguna dúbida. Ahora, eu creo que hai que darllo no seu debido momento ao povo cando pide. O PP de Lalín peonalizará a almendoa central, ou como se queira chamar, de Lalín, non só eso, senón a almendoa central, peonalizará. Eu creo que cando se faga esa gran plaza é o momento, cando a froita este madura, sin dúbida. Xa digo, pero farémolo. É dicir, non se extrañen vostedes de que ao mellor no próximo programa electoral levemos que peatonalizamos todo o Lalín. Ben, bueno, o dito, nós non estamos en contra dese modelo porque vemos como funciona en Pontevedra, vemos como funciona en outros sitios, pero teno que querer o povo, Mentres a maioría do povo non o queiran é un fracaso, é como as concentracións parcelarias. Mentres unha parroquia non o queira a gran maioría, está morta. E se a queira a gran maioría, faise. E se non, non, pois este é igual. Ben, vamos a votalo, nós obviamente votamos en contra, polas razóns que apuntou Eva, e doulle aquí a iniciar a votación. Votemos, por favor. Mariluz non vai volver, ou? Vale.
Pois con 19 votos, si 9, non 10, e abstención 0. Queda rexeitada por maioría. Bueno, gracias a Mariluz que me aforrou unha segunda votación. Vamos ca seguinte moción, que é a moción do PSDG-PSOE, solicitando a penalización das rúas principais de Loriga e o inicio dun novo plan de mobilidade que prioriza a recuperación dos espacios públicos para a xente. Ten a palabra quen a defende? Alba. Ten a palabra Alba Forno. Ben, pois, falar de penalización dentro do noso grupo pois non é novidade ninguna, xa que é o modelo de vila que nos define é o que defendemos. Con esta moción, o único que pretendemos é que se peatonalizen as rúas principais da Loriga cando rematen os traballos de humanización e rexeneración que se están a levar a cabo ahora mesmo. E tamén pedimos que se elabore un plan estratégico de mellora urbana para ver as posibles accións a desenvolver en canto a mobilidade de cara á implantación dun modelo peonil. Estamos convencidos de que é o mellor para os nosos veciños e veciñas e deberíamos estar mirando cara ao futuro en troques de voltar ao pasado e volver a modelos canto menos arcaicos. Todos somos conscientes a estas alturas de que os modelos actuais de mobilidade pasan por dar máis espazos ás persoas, favorecer o encontro entre elas, reducir o ruído, reducir a contaminación, mercar tranquilamente, pasear cos cativos, etc. etc. Non vou seguir enumerando beneficios, pero ten moitos máis. E isto todo non invento eu, senón que está demostrado que así é. E tamén que os procesos de penalización serven para revalorizar inmobles ou para dinamizar o comercio. E así o reflicten os documentos. Temos, por exemplo, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que xa mencionaron antes, que, entre outras cousas, fala da necesidade de reducir a presenza de vehículos e de crear un entramado accesible para os viandantes, propoñendo, ao igual que facemos nós, a penalización da principal e da Loriga, como un comezo. Tamén se nos imos ao Plan de Acción para o Comercio e a Hostelería, propónse para reactivar estes sectores dar preferencia aos peatóns e facilitar o encontro e a relación entre eles. E pregúntome eu que razóns teñen para ir en contra do que din os expertos que elaboran este tipo de documentos. En todo caso, no anterior mandato marcouse o comezo do camiño cara a unha nova mobilidade urbana en Lalín, e froito diso podemos ver a Rúa Matemático Rodríguez, a humanización da Calvo Garra, onde, por certo, xa non cae a xente, o peche de varias rúas ás fines de semana, entre outros proxectos que poden quedar enmarcados tamén neste modelo de vila, como pode ser o Cinto Verde. Este proceso, este camiño que se comezou no anterior mandato, viuse coartado facendo que os veciños e veciñas voltemos unha vez máis ao pasado en materia de mobilidade. E todo isto sen dar motivos realmente de peso. E senón, explíquenos por que é mellor dar prioridade aos vehículos fronte ás persoas. O que está claro é que non podemos ir en contra do mundo. E non somos os socialistas os únicos que pensamos deste xeito. Pois a Estrada, que é un pobo que vostedes poñían de exemplo moitas veces, pois xa nos está a levar a dianteira. Pídolle que lle den outra pensada a este tema, xa que ninguén se cree a estas alturas que para que o comercio venda máis hai que meter o coche pola porta. Iso quedou no pasado. Eva falábanos do ano 2000, home, desde o ano 2000 xa choveu, no ano 2000 a Belín non estaría empezando a andarlle ou a escribir, pouco menos, e non pode ser ese o principal argumento. Comparar tamén Lalín con Pontevedra ou con Ourense... Xa sei que son vello, Alba. Bueno, que nós tamén vamos evolucionando, pero por iso digo que fai 20 anos non pensábamos igual que pensamos agora. Esta moción consenso áchela na casa. Esta moción consenso áchela na casa. Non. Sabes polo que che digo, non? Sí. Remato xa, que me queda un pouco. Dende o ano 2000 Lalín cambiou, a xente cambiou e cada vez valora máis os espazos seguros para mercar, os espazos tranquilos para camiñar ou os espazos para ter un pouco de tempo de lecer. E isto todo viso agravado coa pandemia, que nos axudou un pouco a darlle valor a estas pequenas cousas. O de decir que os larinenses non están preparados, a mí, de verdade, pareceme que os estamos subestimando, porque se está preparado o resto do mundo non vexo porque os larinenses non vamos a estar preparados. E remato, Allariz, Carballiño, Estrada, Caldas non son Pontevedra, non son Ourense, e valle moi ben con zonas peoniles, e dubido que se lle preguntamos aos veciños desas zonas que irán volver meter coches por onde xa non pasaban. Se é certo que creen na peonalización, e eu teño as miñas dúbidas, fágano e sigan para diante e van ter todo o noso apoio. É un proceso que creo que xa non ten volta atrás. Paco, o da comisión,
eu non é que non creo nas comisións, máis ben é que non creo no xeito que ten o Goberno e o PP en concreto de utilizar ou facer uso desas comisións, consellos ou estas cousas todas, porque se crean para deixar indo pasar o tempo, neso a Crespo voulle dar a razón, e sen darlle utilidade ninguna. Venme á cabeza ahora mesmo o Consello Municipal da Muller ou o Consello da Muller ou algo así, creo que se chamaba, que se creou fai máis dun ano, me parece, fai máis dun ano e medio, e aí está, remato. Gracias, Alba. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco, ten a palabra. Sí, nada, por non repetir. Nos vamos estar a favor, estamos de acordo coa argumentación que está dando Alba, pero digo que vai ser tan efectiva a proposta da Comisión como a proposta da moción. Entón, digo, un argumento tumba outro, por eso cho dixen antes. Eu creo que Alba argumentou perfectamente a cuestión. Eu, de verdade, a mí me parece un tema tan importante que, efectivamente, penso que algúns temos, bueno, pois, iba a dicir sensibilidade, igual non é a palabra, pero máis prioridade en termos políticos sobre este tema que sobre outros, e será en función que tamén nos va no ADN político, non, os do BNG, esta cuestión, non? E realmente, bueno, os que tivemos experiencia de goberno os pasados 4 anos vimos como isto, porque claro, cando se escoita a vostedes dicir que ten que estar a xente a favor, e que eu de verdade que admito que non me fai falta moito, pero é que me endemonio de tal xeito, porque é tan falso ese argumento, que desde logo, bueno, carece da máis mínima base sólida. Vostedes, única e exclusivamente, apóllanse en un holding moi interesado con carné do Partido Popular o respecto de certos comerciantes que, bueno, defenden un modelo que, insisto, será lexítimo, faltaría máis, pero que para nós é totalmente arcaico e lesivo, non só en termos económicos, sino en termos de calidade de vida para o conxunto da ciudadanía. E vostedes se basan nunha falacia absoluta, porque vostedes o que desde logo non escoitan en absoluto a esa gran maioría de ciudadanía que nos estamos convencidos que aposta desde logo por ter un casco urbano onde o protagonista sexa o cidadán e non desde logo os vehículos, un casco urbano que sexa, bueno, pois que sexa desde logo seguro, que esos espazos desde logo xeneren convivencia, xeneren, por que non dicilo, ingresos económicos no sentido de dinamizar rúas, que tamén mo permitirán vostedes decir que nas rúas que se actuou, pois son rúas que co paso do tempo, pois vese que para o investimento que aí se fixo e para a situación que se ten e as características pois distan moito de ter a importancia económica para que se actuou sobre elas. Entón, hombre, eu de verdade, eu creo que a veces pois podemos ter medos a certas cousas, o medo todos o temos, pero cando eu neste caso, como vexo que non hai nada que perder, e segundo, cando vexo, como sempre insisto, un dos grandes problemas de humanizar é cando non hai sitio onde estacionar, pero vemos que en Lalín precisamente ese non é un problema, non? Ese non é un problema, porque vemos que hai estacionamento de sobra 2-3 minutos do kilómetro cero de Lalín sin pagar absolutamente nada, non? Nós entendemos que Lalín require as características de sobra para que, bueno, para que isto se dé, para que a xente desde logo se sinta cómoda. Que pasa, Raquel? Non era por si querías falar? Non, gracias. Vale. E que, polo tanto, eu, de verdade, Alba, o único que non estou de acordo con Alba que dixo que de rectificaran, se non o van facer, porque desde logo vostedes, vamos, o teñen superclaro, pero non o teñen superclaro porque saiban que é o mellor para Lalín. Teñen superclaro que é o peor para Lalín, pero que é o mellor para os seus intereses partidarios. E claro, eu aquí vexo xente que me está mirando agora mesmo e me estou endemoniando do Partido Popular como defendía certas cousas e agora está calada, non di nada, supoño que iso lle vai no tema de ir na lista, e claro, o que eran informes que eran de Dios e non se podían discutir, agora non se volveron nomear, o que costaron, que era fundamental gastar eso nesos informes, que era un pastón, se los pasan por el forro, e perdoade a expresión, e eu de verdad que me endemonio, e que de verdad é increíble que neste tema se xa están
Joder, porque que de verdade que non é unha cuestión do BNG, é unha cuestión de que todo o mundo vai nunha dirección e vos ides na dirección contraria. E tedes uns argumentos tan débiles neste tema que de verdade é un sinsentido agás por querer contentar a 3-4, que desde logo con esos 3-4 Lalín non vai tirar para diante. Eu o teño clarísimo. E desde logo, por escoitar esos 3 ou 4, negadeslle a opinión a gran maioría de poboación do noso Concello. Moitas gracias. Eso que non iba a falar nada, porque xa estaba todo dito. É que me viñen arriba. Botaches nada menos que 5 minutos. Viñen arriba. Moito che gusta o micrófono, Paco. Bueno, vou Por parte de Compromiso, Rafael, ten a palabra. Primeiro decirlle aos compañeiros do Partido Socialista que Compromiso fai súa tamén a moción deles, porque a suscribimos plenamente, e que saben que sempre estamos abertos ao consenso con eles para calquera cuestión, non? Como sabemos de sobra. Mire, cando tomei a decisión de... Tamén foi persoal, hoxe, ao mellor estou me apuntando tantos para unha xente en contra, por outros a favor, de pechar a Rúa dos Viños, a chamada Rúa dos Viños, Será de Castro. Díxomo algún concelleiro do Partido Popular do mandato anterior, non vou dicir o nome, pero, bueno, é alto e xogaba balonmán, que esa decisión xa tiñan que ter tomada eles. E, efectivamente, agora a ninguén se lle ocurre que no verán, permítame a broma, a ninguén se lle ocurre que no verán a Rúa dos Viños non este pechada as fines da semana. É un modelo que funcionou, ampliáronse as terrazas para disfrute de todos os lalinenses, é un modelo que funcionou. Evidentemente, podía non ter funcionado, pero funcionou. Eu, simplemente, e tamén decirlle, non quero que lle parezca mal a Concelleira de Comercio, polo que representa cando estaba na Asociación de Empresarios, que é certo que decía agora o meu compañeiro Paco Vilariño. Vostede, nas reunións que tivemos sendo membro da AED, exixían que se puxesen en marcha o plan de Bouzón, non? Que a mí parecíame moi ambicioso e moi importante. Estaban permanentemente encima con esa cuestión. Empezamos, como dixen antes, a dar algúns pasos, como foi a reforma da Plaza de Abastos, que era un capítulo importante dentro dese plan estratégico, e a decisión das rúas principal, como lle decía antes a señora Montoto, principal é Joaquín Loriga. Pasos fundamentais en ese camiño, o estudio do PEMUS, de mobilidade, a compra do parking, etc. Oiga, foi chegar ao goberno, pasar de estar na directiva da ED a estar sentada neste pleno en unha lista electoral e non se volveu a escoitar sobre o plan estratégico de Bouzón absolutamente nada. Nin a Concelleira de Comercio o fixo públicamente exercendo o seu cargo, nin ninguén da actual directiva da Asociación de Empresarios volveu a facer referencia. E como creo pouco nas casualidades, sobre todo en política, supoño que ao mellor o que había no fondo eran outro tipo de intereses políticos, iba a decir bastardos, non vou decir bastardos, pero intereses políticos que, dende logo, non son os mellores para o futuro do pobo de Lalín. Gracias, Rafael. Eva Montoto ten a palabra. Vale, eu, como xa dixemos inicialmente, nos propoñemos incluso debatir estas duas mocións conxuntas. E entón, a nosa opinión xa sabedes, o argumento é o mesmo. Durante os 2 anos que nos quedan de mandato vamos cumplir coa palabra que lle demos os lalinenses e despois pois xa se verá, e xa se verá tamén a nosa postura, como creo que se puido ver en mandatos anteriores do goberno do Partido Popular con Xosé Crespo á cabeza. Simplemente contestarlle ao señor Paco Vilariño, que antes non deu quedado calado, que repetindo 2 veces e repetirei as veces que faga falta. As regras do xogo son as que son, pero vostedes presentaban 3 proxectos diferentes entre sí e nós un. E ningún dos seus proxectos acadou maior votos que o noso. Co cal, o claro exemplo de que o número de votos que vostedes queren sumar o de todos non é o mesmo sumar o de 3 proxectos que o dun proxecto que a xente vota unánimamente. A ver, máis claro auga, puderon vostedes defender esta moción conxuntamente, pero como andan cos seus rifirrafes de a ver quen a presentou primeiro e a ver con quen consensuaron, houbo que votala por separado, porque vostedes, claro, deron a prensa ao día e ao día seguinte presentou na PSOE porque se quedou descolgado e vostedes non o quixo aceptar. Entón, bueno,
Eu creo que é o claro exemplo de que os votos dos tres grupos non se poden sumar para equiparalos cos votos dun único proxecto. E, polo tanto, o proxecto que ganou maioritariamente é o do Partido Popular, que é o que está gobernando, é o que vamos a seguir defendendo, e repito-lles unha vez máis, o seu, que tiñan común naquel momento, faltoulles valentía e consenso, e nós esperamos acadar as dúas cousas. Moitas grazas. Turno para Alba, ten a palabra. Eu vou ser moi breve. Agradezo a intervención dos compañeros da oposición. En canto a Eva, home, eu creo que está claro que non lle interesa moito falar deste tema para saltar con quen meteu a moción antes ou quen a meteu despois ou que se non a metimos conxuntamente ou se votamos separada. O que está claro é que somos tres grupos distintos, obviamente, non creo que fai falta ter unha carreira para sabelo. Cada un temos as nosas posturas, hai algunhas que na maioría coincidimos, e pode haber algunha na que discrepamos un mínimo, pero non hai máis problema. O sea, no da penalización coincidimos ao 100% ou ao 200%, como lle queiramos chamar. Eles presentaron a súa proposta, nós xa anunciamos empresa antes de meter a moción por rexistro que aí vamos presentar, e tampouco non ten máis importancia. Nós apoiamos a súa, eles apoian a nosa, e non sei que importancia lle temos que dar a esa cuestión. Non vamos buscar veretes onde nos hai, que xa bastante terán vostedes con mirar os seus. En todo caso, non vou seguir máis por ese tema. A verdade é que a mí dame pena, sinceramente, porque vexo que somos unha vila que podíamos ser moito máis e que nos quedamos un pouco encorados por non ter esa valentía da que usted fala de dar un paso adiante, porque se realmente están convencidos dunha cousa, pois hai que seguir adiante con ela. Ainda que teña un custe político, que supoño que é o que lle saca o son a vostedes, pois a veces as decisións complicadas pois teñen un custe, pero hai que asumilo para seguir adiante. E eu creo que neste caso, se están convencidos de que é o mellor para ali, pois sigan adiante con elo, pero non estén botando a culpa aos lalinenses de que se non estamos preparados ou de que se estamos preparados, que a parte non é verdade, porque ao mellor fai 20 anos non estábamos preparados, pero home, eu creo que a sociedade avanzou e temos outros xeitos de ver a vida. Pois ao mellor fai 20 anos non se daba importancia a coller unha bolsa de plástico no supermercado, e agora, pois, se a reutilizamos, mellor. Todos sabemos o que é ecoloxía, todos sabemos o que é contaminación, todos sabemos darlle valor aos espazos públicos, e se non é entendible que depois vayamos os sábados e os domingos de paseo a outras vilas, e non estou falando de Pontevedra nin de Ourense, que nos vayamos a Allariz ou a Carballiño e que topemos a medio hora paseando cos rapaces por ali tranquilamente. Entón, por que vamos? Será porque valoramos ese tipo de espazos, que aquí non temos. Entón, como non o temos, pois temos que salir fora a buscalos. En definitiva, que eu xa o pedín antes, que lle daran outra pensada, xa deixou claro que por hora non o van facer, pero que é unha pena. De nada máis. Moitas gracias. Paco. Eva, eu non te vou explicar como é a cuestión representativa xeinte das eleccións, négome. Pero, hombre, aquí somos concelleiros e, desde logo, se suman as maiorías, aquí alcalde porque suma 11, vale? Tedes o goberno por iso, pero os votos, non me negarás, que tamén se poden sumar como vos, e nesa cuestión tedes unha gran diferencia. Pero, mira, iso non é a cuestión, non? Porque, claro, eu tamén che digo unha cuestión, home, nós claro que somos tres organizacións políticas distintas. Moi distintas, seguramente, moitas cousas. Faltaría máis, senón, para iso somos, non? Pero tamén lle aseguro a cousa, que temos infinitamente menos rifirrafes e menos problemas e menos malos rollos que vos, moitísimos menos, porque vostedes sí que estades todo o tempo preocupados dos vosos malos rollos, os vosos grupillos, o voso cotilleo, o voso poñer a parir o do lado, eso sodes vos, eso sodes vos. Vos sí que sodes eso, entón non me veñas a min con malos rollitos aquí. Entón, se as buscas as levas, vale? Se as buscas as levas. Eu, ademais, sempre fun dos que dixen que aquí non se está para ter bo rollito ni malo, pero se utilizas ese argumento, pois cómeo. Mira, claro, outro argumento moi bo de vostede é a ver, estes 2 anos non, despois xa veremos, non? Incluso podemos levar que sí, pero, hombre, como dentro de 2 anos ides levar iso no programa se é tan lesivo para a cidadanía o tema de humanizar as rúas. Supoño que non, porque se non estades admitindo... Home, só faltará que ti nos faga o programa, non? Se non, claro, se non estades admitindo que funcionades o que eu vos acusei que en base a intereses partidarios e non de interés xeral. E pois non falachedes de nada do que vos dixen tamén, e aproveito outra vez, que
Por que non pedichedes as axudas do Plan Ágora da Diputación? Por que perdichedes 100.000 euros este Concello? A ver, explicádeme por que este Concello perdeu 100.000 euros, por exemplo, que Astrados ten, ou moitos outros concellos. Digo que deberíades explicalo. Xa non quixechedes entrar a tempo, se vos aceptou fora de prazo, e resulta que abren as axudas todos os concellos prácticamente, pídenas, e vos de campeones nin o pedides. Explicade, grandes xestores, porque as arcas municipais perderon 100.000 euros, porque vostedes, é que de verdade sodes un desastre, sodes un goberno nefasto, sodes de verdade que eu penso que estades máis ocupados nos vosos cotilleos, no voso mal rollo, nos vosos corrillos, que de verdade en perder un segundo en xestionar, porque claro, tamén vos digo, en esta cuestión levades por todos os lados. Por qué? Porque cando carecedes de proxecto é moi difícil defender algo alternativo. E cando non tedes un só argumento, resulta que, claro, colledes argumentos que se vos van en contra iso facto. Pero insisto, explicadelle á cidadanía por que non se pediu esa subvención de 100.000 euros, ou cando menos a de 50 tamén para a redacción de proxectos. Explicadeo, porque é moi difícil de entender e na Diputación de verdade que tampouco entenden, Terminou o plazo. Señor Cuíña, ten a palabra. Bueno, eu creo que o debate xa está suficientemente claro. A min tamén me fixo graza, porque eu creo que todo o mundo, señora Montoto, sabe da miña excelente relación tanto co BNG como co PSDG, iba a decir a todos os niveis, pero decir tanto en Compostela como aquí. E isto é así, esperamos seguir tendo no futuro, xa deberemos si volvemos a gobernar conxuntamente, non? Isto xa o dirá o futuro. A min preocupame moito máis, como decía moi ben o señor Vilariño, as liortas internas do goberno. Eu poderíalle describir, o que pasa que eu non me dedico a Sálvame perfectísimamente. Que non? Non me dedico a Sálvame, digo. Sabe que teño outra de política, de sí. Digo, sabe que teño outra Sálvame non, pero de política sí. Digo que sabe que teño outras responsabilidades máis importantes na vida que eso, pero que podolle falar das camarillas que teñen vostedes con asesores na sala do café, de quenes falan, de a quen poñen a parir e todo eso. A mí isto sí que me preocupa internamente. Cuestión que, por certo, nunca pasou no goberno anterior. É bastante curioso, do que creo que lles consta que era e sigo sendo, estou falando de mí, que era e sigo sendo amigo de todos vós. Faime gracia que se ría precisamente algún concelleiro que vemos en todas as actas de xunta de goberno precisamente porque está en política, non? O mellor para favorecer outro tipo de intereses. Nada máis, moitas gracias. Jesús. Alba, quere decir algo? Alba? Non? Non, eu digo que dá a miña intervención. Vos pensades que vos podedes aquí explayar o que vos dé a gana, eu cercenades a miña, non? Eu digo che se queres. A ti non interviche? Ten a palabra Eva. 3 minutos. Ten razón ela. Claro, que lle faltaba. Eu non fixe a segunda intervención. Sí, tiña que ser despois de Eva, o que pasa é que adelanteime un turno. Se mareades a unha, me repetidas as mocións, xa non sabe unha quen lle ten que dar a palabra. Sodes a leche. Claro, toca. Sodes a leche. Estáche correndo o tempo? Sí, nada. Mi niña, estáche correndo o tempo. Simplemente que falan vostedes de axudas, vostedes saben perfectamente que as condicións non eran boas e vostedes, xa se dixo aquí máis dunha vez, cantas axudas perderon, incluídas máis de 400.000 euros nun plan de empleo juvenil. Igual non eran importantes. Entón, eu penso que vostedes... Andades picando no chisme despois queredes non levar. A ver, Paco. Eva, continúa. Eva, continúa. A ver, deixadesme continuar falando. O dito, eu respecto do da petrolización, sabedes o que opinamos, respecto dos proxectos, mantereino sempre, indistintamente de cales sean as regras do xogo. Vostedes saben perfectamente que hai xente que votou a BNG e nunca votaría ao PSOE e, polo tanto, non se poden sumar, e hai xente que votou ao PSOE que nunca votaría a Compromiso, igual que votou a Onde Vos e nunca votaría ao Partido Popular. Entón, o proxecto, como proxecto, non falo de partido, como proxecto presentado, que tuvo a maior parte, o sea, o voto mayoritario, foi o noso. Céntrate no debate este de ter para acabar unha vez. Nada, simplemente para pechar respecto ás relacións que temos no noso grupo, simplemente lle vou decir que cando queiran veñan con nós que igual tamén aprenden algo. Moitas gracias, Eva.
Alba, queres ter un minuto? Sí, espera. Sóbrame. Fala. Nada, decirlle a Eva que, a ver, hai xente que votaría o BNG, que non votaría o PSOE, xente que votaría o PSOE, que non votaría o Compromiso, etc. Pero neste caso en concreto, falando de penalización, os tres grupos levamos o mismo. Quero dicir, os tres falamos de penalizar. Non hai ningún deses tres que diga que non quere penalizar ou que non quere facer espazos para a xente. Entonces, enténdese que calquera das persoas que votara tanto o PSOE como o BNG como a Compromiso está de acordo con que se penalice, porque senón non votaría. Entón, votaría o PP, que é a única formación de todas as que estamos ahora aquí que non vai a favor da penalización, de espazos para a xente, de todo isto que estamos falando. Entón, eu estou de acordo que si cae máis xente que votou a favor da penalización que votou en contra. Eso, os números aquí, Cristóbal, poden nos dar unha lección. En todo caso, supoño que a resposta xa sabemos, que xa anunciaron que van votar en contra sempre deste tipo de medidas. E nada, o tema da rede Ágora, eu tamén tiña previsto preguntar por ela, sacou non antes Paco porque interviu antes, pero supoño que disto algo terá que decir e explicar porque non presentamos nin sequera ningún proxecto. Remato. Moitas grazas, Alba. Ben, señor Vilariño, a ver, 23, voulle dar uns datos que son fehacientes, polo tanto, non necesitan, pódense comprobar. 23 concellos en Galicia de máis de 20.000 habitantes. Só 6 maiorías absolutas, só 6 maiorías absolutas. Se non recordo mal, Vigo, Arteixo, Carballo, A Estrada, Marín e Lalín. De 23 concellos os grandes de Galicia, só 6 maiores absolutas. Unha delas a nosa. Bueno, eu sei que lle queren seguir poñendo pegas, pero explicoulle moi ben, Eva. Por que non se xuntaron entre ustedes 4, a PAC, malos 3 que están aquí, e fixeron unha candidatura única, entón ganábannos se todos votaran. Eu digolle unha cousa, ao mellor vostede non o cree, e eu non é que presuma de ser un bo analista político, pero se a PAC, o PSOE, o señor Cuíña e o Bloque fixeran unha lista de integración única, non iba a ter ese resultado. Probablemente nós en vez de 11 teríamos 12 ou 13, casi seguro, e vostedes sábeno. Por lo tanto, non xuguemos a poñernos chitos na roda, porque creo que temos un resultado dos votos de Galicia. Solo 6 concellos, de 23 solo 6. Por lo tanto, non nos quiten o mérito que temos. Somos unha maioría absoluta, absoluta. Que podía ser máis amplia, si estábamos afeitos a outras máis amplias. Pero se vostedes se xuntan, non tiñan 500 votos máis que a nós, non. Terían ao mellor 500 menos. E vostedes sabe que é así. Pero deixémolo. Se queren toda a legislatura seguir dicindo o mesmo, díganos, están no seu dereito. Para que queren que... sei que, non sei por que lles molesta, están sempre dicindo que se temos problemas no equipo. Oiga, mire, eu non sei, eu podo lle dicir que o equipo noso é un equipo vivo, é un equipo de xente que lle gusta traballar, é xente moi traballadora, que lóxicamente non nos conocíamos no traballo e dou traballo en engranaxe, é normal. Eu cheguei aquí con moita experiencia, pero solo paz e máis eu habíamos tido, digamos, responsabilidades de goberno, e, polo tanto, os outros 9, bueno, Marisa tamén, efectivamente, os outros 8, pois, obviamente, eran novos que nin se conocían entre eles, fichei no seu e non se conocían entre eles, e, polo tanto, facer esa permeabilización é complexo, pero estou tremendamente satisfeito do equipo que teño, tremendamente satisfeito. Que podía ser mellor? Seguro, pero podía ser moito peor. Eu podo asegurar, doume a min bastante traballo, pero hoxe por hoxe estou satisfeito. Tamén lles digo, se non houbera feito un equipo totalmente renovado, mellor non houbera ganado, probablemente. Por eso fixen. Porque un objetivo prioritario para un político é ganar as eleccións. E iso ten pros e contras, sin dúbida, pero estou tremendamente encantado do equipo que teño, novo, con ganas, e que se come o mundo. E ás veces leva unha marcha máis da conta, bueno, sí, algún digo yo.
E miren, outra cousa que lles preocupa sempre, señor Vilariño, é porque un defende unha cousa ou outra. Home, mire, eu teño que recoñecer que eu teño un equipo, e no equipo teño grandes traballadores como Pepe Primo, que botan 20 horas. Sí, pero, concho, é que sempre están... Teño grandes traballadores como Pepe Primo, que ao mellor un sábado, pois, chámalo ás 7 da tarde e vai resolver un tema, e teño outros que eléctricamente son moi bons, e teño que recoñecer que Begoña, Eva e Evelino son moi bons dialécticamente, que quere que lle diga? Por iso os poño no ruedo, pero poderei, son un entrenador, digo eu que poderei. E se un ten mellor palleta que outro, aunque outro sea mellor traballador, falar ten que falar o que ten a palleta. E segurolles que Avelino ten boa palleta. E a darlle caña está no carné de identidade. O pobre rapaz con 22 anos xa casi ten xa logo lle salen escamas de cocodrilo porque xa leva tantas que xa ten o lombo cocido, Non, eu digo de rapaz porque eu cando tiña 22 anos dese conta que o fichei con 20 anos e cando vin a madurez que tiña eu mesmo alucinei porque eu considerábame un precoz en maduración e resulta que non era nada comparado con Avelino porque con 20 anos que empezou comigo e ver a maduración que ten e agora ten 22, pois xa lles digo eu. En definitiva, que, señores, a peatonalización digo e defendo o PP peatonalizará Lalín Almendra Central, non só o centro, sino a Almendra, o que é toda a Almendra Central, cando proceda, cando consideremos que este maduro para facelo. E para iso nós temos un bo proxecto, complicado, pero que quero levar a cabo, que é facer esa gran plaza no centro, e a partir de aí xa verán vostedes como despois sí que queren a peatonalización, cando teñamos un gran espacio no centro. Vamos a votalo. Alba, sinto votar en contra a vosa moción, pero ao mellor se lle pregunto a túa nai, igual tamén dice que está a favor da nosa votación, non sei, porque... Non, eu digo porque os comerciantes moi poucos querían a peatonalización, moi poucos, Non, vamos a votalo. Veña, votamos. É igual, a mí o que queira, o que opine cada un, respeto, pero punto. Non, a mí non digo yo, ben sabe porque yo digo, polo tanto, non é con mal fe. Non é con mal fe ninguna. Non é con mal fe ninguna. Non me sale aquí en pantalla Santalla e Teresa Varela. Perdón. Vale. 19 votos emitidos, 9 sís, 10 non e 0 abstencións. Queda rexeitada por maioría. Imos... Eu non lle pedín a Santalla que salira, nin antes a Mariluz que salira. A vos vamos pasar como a Pepe Primo cando foi ao baño. Non. Ben, imos co punto 9. Moción de PSG a PSOE en relación cas licencias de obra en zonas de concentración parcelaria. Quen defende eso, Alba? Luz, Mariluz ten a palabra. Perdón. Teño que darlle aquí aínda. Sí. Veña, ten a palabra, Mariluz. No, agora sí. Bo día. Vou falar deste tema en primeira persona, xa que ainda que hai moitas concentracións abertas e non se ve terminar ningunha, o caso da de Losón e o caso da de Vilatuxe non ten casi nin perdón de Dios. Ao longo da defensa desta moción vou falar principalmente da de Vilatuxe. Oína, vina, palpeina, todos os problemas. Pola miña casa pasaron moitos papéis, moita xente e moita información. Así que só pido que quen me vai a rebatir que o faga con coñecemento. Esta concentración empezou sendo publicada no DOGA o 11 de 10 de 2001. Estamos a 2 meses de facer 20 anos. O comezo dos traballos da investigación empezou o 7 de outubro de 2004, ata marzo de 2005, e a clasificación de terras foi de setembro a outubro de 2005. Como dato anecdótico, dos 4 vogais de xunta local escollidos o 23 de agosto de 2005, 2 xa non están, xa morreron, imaginade. Na concentración de Vilatuxe o acordo de concentración foi o 13 de xuño do 2013 e a toma da posesión o 27 de xaneiro do 2014. Levamos 7 anos coas terras cedidas e aínda non temos firmeza de acordo e, polo tanto, non se fixo entrega dos títulos de propiedade.
Santa Baia de Losón, inda que empezou un ano antes, o 16 de marzo do 2000, debido a replantexamento, sufriu un retraso, e isto fixo que a acta de aprobación de acordos se retrasase hasta o 2019, e que aínda non se producira nin a toma de posesión nin a entrega de títulos. A falta de firmeza é verdade que no día a día non está dando moito traballo, xa que se poden traballar as fincas, as entradas xa están feitas, e a xente pode arar e traballar as leiras, pero sí que están aparecendo problemas. Cito aquí a nivel anecdótico, simplemente, é que sin títulos de propiedade non se poden poñer estes terrenos nos bancos de terras, co cal a xente non pode presentalos para un aluguer en oferta pública. E despois o punto que me trae aquí, que é o causante desta moción, que é que non se están dando licencias de obra municipal para instalacións que sí teñan que ver con explotacións agrandeiras. E non ten sentido porque son licencias totalmente legais desde calquera punto de vista que ao final non pon pega as estructuras agrarias, sino que as está poñendo o Concello. Non ten sentido, di infraestructuras agrarias, que dita construcción non afectaría negativamente o proceso de concentración parcelaria. Sin embargo, o Concello é o que di que o acordo de concentración parcelaria está pendente de firmeza e poderían darse variacións respecto da titularidade. Se todas as condicións urbanísticas se están cumplindo, se está formalizando todo, incluso un papel autorizando estructuras agrarias, non entendemos cal é a lógica de que non se este dando o permiso desde o Concello. Non sabemos se hai algún motivo ilóxico, pero xa que presumides desde rural, desde o Concello, de que apoiades o rural, de que apoiades explotacións agrogandeiras, que pensades que isto é un dos motores económicos, sobre todo neste motivo post-pandemia, teredes que explicar por que desde o Concello non se dan este tipo de permisos. Non se pode hipotecar desta maneira o futuro dunha explotación, e que están tardando máis estas concentracións que ver medrar unha carballeira. Entonces, por eso, o Grupo Socialista solicita adoptar as medidas oportunas para que todas aquelas solicitudes de licencias de obras en zona de concentración parcelaria que se atopen en fase de acordo, sempre que se trate de usos permitidos por licencia municipal e que se cumpran os requisitos urbanísticos aplicables e conten coa autorización sectoriais que procedan, en especial de estructuras agrarias, non sexan denegadas polo Concello por estimar que non se acredita a superficie ou a propiedade, porque non ten lógica desde ningún punto de vista. Entonces, nada máis que dicir. Gracias, Mariluz, pero arrancache esa moción moi mal, dicindo que nos pides ao Goberno que defenda esta moción alguén que teña idea. Calquera do Goberno ten tanta idea como a ti, que acabas de ler un papel que che escribiron alguén, porque se o escribiches ti, debíalo ler millor, porque líchelo de pé a pá. Entón, que ti cometas a sobrada de decir, pídolle que a defenda alguén que teña idea, calquera ten idea como a ti, calquera do Goberno. Entón, mire, nós temos capacidade suficiente para escribir un texto. Perfecto, pois é o que acabas de ler. Non teño capacidade, ao millor, para falar en público. Bueno, bien, porque me quero pero, perdóname, pero a sobrada... Non, eu non che digo que o escribirás ti, eu só che digo que liches un papel. Cando eu se fago unha moción non necesito ler un papel. Vale. Se a fago eu, claro, se me fan outros non. Pero é igual. Eu que che digo é que non me gustou esa sobrada de que pídolle que o que a defenda. Hombre, pois moi ben, neste caso vai a defender a Belino, xa verás como ten idea, xa verás. Pero calquera podía defendela, como se non tuveramos capacidade para defender unha moción. Que é sobrada esa, non é o resto. A moción fai como queira, escribe como queira, a mí iso dame igual. Bueno. Bueno, vale. Bueno, vale, veña. Paco ten a palabra. Sí, a ver, eu vou ser moi breve por unha cuestión que non estamos precisamente facendo unha proposta que damos traído para o próximo pleno, pero, bueno, é sobre o conxunto das parcelarias no noso Concello. Entón, bueno, a ver se para o próximo pleno a damos presentado. Claro, aquí nós temos contradicións nesta proposta e tamén o dicimos porque, por un lado, no que é a filosofía estamos totalmente de acordo, porque, claro, é a cuestión é que, claro, transcorridos tantos anos, claro, nos cuidamos que tivo que resultar máis que suficiente o tempo
para resolver todas as posibles reclamacións que existiran dos titulares, non? E, efectivamente, a lei o que é de concentración parcelaria seguramente sexa e teña un exceso incluso de garantista, non? Por todos os procesos que hai desde o inicio hasta o fin e que, efectivamente, produce estas demoras, ainda que nós entendemos que nestes casos é totalmente inaceptable. E claro, pero entendemos que o Concello, legalmente, mentras, claro, non se poda declarar a firmeza, pois non podes pedir ditas licencias. Eso é así, porque nós, desde logo, que vemos aí é que non se axusta a dereito tomar esta decisión, si desde logo o que a nós nos pasan que é así, de outra forma, nos encantados, pero que o que non queremos é que, obviamente, tivera consecuencias sobre o régimen de propiedade, non? Porque, cando consultamos isto, nos aseguraban que era así a cuestión aos efectos de irregularización na tramitación urbanística. Por lo tanto, eu insisto, máis que un trámite burocrático, un problema burocrático, o que aquí hai que exixir é que, políticamente, estas parcelarias tiveron tempo de sobra, e eu xa me acordo da época do bipartito, incluso na de Vilatuxe, que foi un auténtico espectáculo en todos os sentidos, e prefiro calar, e desde aquelas hoxe, pois, a cuestión non variou moito, non? E eu creo que, bueno, do Corpiño xa non falemos, pero, desde logo, temos moitas outras abertas que o entender do BNG requiren, desde logo, que se axilicen e que, bueno, efectivamente, hasta que tes a entrega de títulos, pois non tes a posición definitiva. Por lo tanto, bueno, eu creo que o que había que exixir é que o Pleno acorde de mandar a Consellería de Medio Rural que axilice o trámite, non, de firmeza de acordo de reestruturación e toma de posición definitiva, non, e firmar a acta de organización de propiedade. Para nós, iso que había que exixirlle a Xunta de Galiza, que é precisamente a que está demorando constantemente estas cuestións, e moitas veces, cando estas concentracións, desde que se inician, porque se inician en teoría, non, por un aproveitamento agrogandeiro, a cando se rematan, pois, dilapidaronse un montón de cartos públicos e non cumpliron ninguna das funcións para que se iniciou, non? Porque a realidade, ao pasar tantos anos, pois é moi distinta en moitísimas parroquias, non? E notase ben onde se fixo e onde non? Grazas, Paco. Imos co turno. Quen fala de compromiso? Medela, ti. Non, perdón. Rafa. Antes de decir que contades con o noso voto a favor, como sempre, nas mocións dos compañeros da oposición. Nada máis. Gracias, Rafa. Abelino ten a palabra. Agárrate ben. Ben de novo. Eu, en primeiro lugar, sin querer facer polémica, quero deixar clara varias cuestións, porque, sin dúbida, isto é máis complexo que o que estamos reducindo nesta proposta que trae o Partido Socialista. En primeiro lugar, está a voluntad política que podemos ter calquera dos 21 concelleiros que estamos aquí. Dentro desa voluntad política é conceder o máximo de licencias posibles, é que haxa o máximo de actividades posible no noso concello, é a voluntade de que as nosas explotacións se profesionalizan, que invirtan, e, ademais, prova disso nun concello como Lalín é que o ano pasado se concederon máis de 25 licencias vencelladas as explotacións agrogandeiras e que supuñeron unha inversión de máis de 6 millóns de euros no noso concello. E, sin dúbida, nesa parte política creo que todos estamos de acordo. Logo, hai a parte técnica e a parte de legislación, que, como ben decía o señor Vilariño, estou bastante de acordo na exposición que el facía. E é que, ademais, hai que diferenciar dous tipos de licencias nas parcelarias, porque na súa moción simplifícano a todas as licencias que se dan en parcelarias. E iso xa non é certo, porque durante estes anos, en sitios de concentración parcelaria, déronse licencias para novas granxas onde se estaban facendo procesos de concentración parcelaria. Ademais, vostedes deberían sabelo que o concelleiro do PSOE era o que levaba urbanismo e agricultura, precisamente, as dúas ramas que teñen que ver. E se deron máis dunha decena de licencias en sitios onde se fai concentración parcelaria, en concreto en Vilatuxe, e en Losón, que se deron máis de 5 licencias estando no proceso de concentración parcelaria. Agora ben, logo, o que vostedes se refiren é a un caso moi concreto onde unha persoa non dá acreditado a superficie das parcelas novas que ten. Pero é que hai un problema. Un técnico non vai informar en contra dunha legislación vixente. E a lei
2/2016 do solo de Galicia é moi claro. Ten dúas cuestións claras. Unha, a xustificación da superficie do terreo para dar cumprimento ás condicións de edificación da lei. E dous, a obrigatoriedade de facer constar no rexistro da propiedade a vinculación da superficie exixible á construción e a usos autorizados. Co cal, a súa moción está mal planteada. Non poden plantear que nós lle digamos a un técnico que desde o Concello cambiemos que informe algo que vai contra a lei vixente. En tal caso, a súa proposta podría ser que a Xunta de Galicia ou quen sea o órgano competente que modifique a actual lei, que ademais o Concello non ten capacidade legislativa, simplemente os nosos técnicos aplican a legislación vixente. Co cal, para eses casos moi concretos que piden licencia en zonas de concentración parcelaria e que o único problema que teñen é que non poden xustificar a superficie toda das parcelas novas que lle tocan, que ademais son moi pouquiños os casos que hai, en concreto 2 no Concello de Lalín, pois sí que é certo que habría que modificar a lei. E un técnico non vai informar en contra da legislación vixente. E desde o Concello, eu como concelleiro non lle podo exixir a un técnico que informe en contra da lei actual. Dito isto, anúncios que vamos a votar en contra por todos os motivos que acabamos de decir e animos a que, se vostedes queren facer esta proposta, refagan a súa moción e vayan á cuestión que é a parte legislativa. Non nos pidan ao Concello de Lalín que modifiquemos ou que lle pidamos aos técnicos, porque, sin duda, que o que máis queremos como goberno é que se fagan máis licencias, que se incorpore máis xente, que se melloren as explotacións e que Lalín sea, como xa é, un referente polo sector primario. Moitas gracias, Abelino. Turno ahora para Mariluz. Ten a palabra. Vamos a ver. A concentración xa están as fincas entregadas. Xa todo o mundo sabe a que finca che toca, cal é a túa extensión de finca. Eso todo está feito. Simplemente falta o formalismo. Falta que se subcontrate desde a Xunta os papéis. Estructuras Agrarias está dicindo que a finca que vai ser é esa. E sempre se entregaron licencias desde o Concello dicindo sen prexuicios de terceiros. Non vai haber cambios nestas fincas. Está clarísimo, está feito. De feito, a delegada no 21 de marzo do 2021, que por eso leo moito, porque teño as datas todas apuntadas e non as memorizo, son mala apuntando datos. Cos vocais da Xunta de Local presentes, aquí mismo, dixo que a Vilatuxe só lle quedan uns detalles para entregar os papeles e, sin embargo, ainda non hai idea da subcontrata deses papéis e despois ainda vai ter que pasar para o rexistro e despois ainda vai ter que ir ao notario. Entonces, se Estructuras Agrarias está dicindo que esa finca é a que é e é a que vai seguir sendo, haberá que facer de algún modo para que o rural galego siga avanzando, polo menos o rural de Lalín siga avanzando. Está totalmente paralizado por algo que é absurdo, porque hai máis licencias, como ti comentaches, hai licencias que se otorgaron na legislatura pasada e as concentracións ainda estaban máis paradas. Non ten sentido, non ten lógica ninguna que isto siga parado. Entón, nada máis. Moitas gracias, Mariluz. Turno para Paco Vilariño? Non. Turno para Cuiña? Non. Turno para Abelino? Ten a palabra, Abelino. Ben, a ver, da forma máis construtiva. Vamos a ver, en concentracións parcelarias hai que diferenciar dous tipos de licencia. Entón, por suposto que hai licencias que se dan estando en concentración parcelaria, no vosso mandato e no noso mandato. Agora ben, vostede, eu creo que vai a un caso moi concreto, ademais creo que se personaliza o caso, entón é diferente a cuestión dunhos casos de concentración parcelaria a outros casos. E o problema é que non se poden dar licencias e os nosos técnicos non poden ir contra a legislación, que é onde está a cuestión, non poden ir contra a legislación cando non se poida certificar a superficie. Os títulos que vostede di, o formalismo que vostede di, é algo provisional, que ademais o especifica así, concretamente, cando lle entregan. Provisionalmente, a espera de modificaciones, tal, que é algo provisional. Pero ademais, mira, falaballe da lei 2 do 2016, pero que xa se recolle tamén noutra legislación, que é a 2/2003, que di:
Para a xustificación da superficie da parcelaria precisase do anterior, para o recoñecemento do titular, que o presente e asinala a folla de compromisos, para o rexistro por precisase o anterior, que son certificación catastral descritiva e gráfica da parcela, certificación rexistral da finca. No caso de non estar registrada, deberá aportar a solicitude de inmatriculación da finca e título público da propiedade da mesma. Entonces, se unha persoa non consigue isto, se non os ten, non se lle pode dar licencia. Outra cuestión é que podamos estar de acordo de que iso é injusto ou de que haxa que modificar a legislación. Iso é outra cuestión. Pero iso, evidentemente, non é un debate para ter aquí, nin nos compete a nós a modificación da legislación. Pero o que está claro é que unha persoa que teña nesta situación, que son moi contados casos, ou prácticamente ningún, un en concreto, non se lle pode dar licencia. E como ben dixen, e como ben vostede reconheceu, a outros propietarios si se lle dá licencias en procesos de concentración parcelaria. Co cal, a diferencia é que estou explicando que unha persoa, a persoa que pide unha licencia nunha granxa onde ten un título provisional, pero si ten a certificación catastral da superficie, si se lle pode dar licencia. O problema ven cando unha persoa das novas fincas quere que esas todas lle conten como superficie catastral e non lle poden computar porque non existe esa superficie catastral porque non están agrupadas. Entón, ten que pedir a licencia para unha parcela onde poida certificar a certificación catastral. É dicir, non podes pedir a licencia para facer unha construción encima destas dúas botellas sen certificación catastral e son unha botellas separadas, diferentes. Ti non podes pedir facelo en todo. É dicir, a nivel máis práctico é como pedir licencia, non tan así como se eu pido para facer licencia nunha finca doutro, porque de momento non teño nin a certificación catastral. Ten a palabra Mariluz. Vale, entonces, a conclusión que eu saco de todo isto é que as concentracións parcelarias é como plantar un carballo. Realmente, plántalo para que os teus fillos e os teus netos disfruten delas, porque se para poder facer algo xa teño que ter a leira grande para poder facelo, e se estou esperando a concentración para que me xunte leiras para poder facer algunha estructura e resulta que vou tardar 20 non, eu calculo 25 anos en poder facer eso, se entro a traballar con 20 anos, con 45, 50, podo facer o estable entonces con 50, 60 anos, póñome nova. Realmente planto pos meus netos, tal cual. Acabasmo de dicir, se necesito ter a finca con superficie catastral demostrada cando estou facendo a concentración, é que xa a teño de antes. Se estou esperando a xuntala para despois, non me vale. Pois entón as concentracións non teñen lógica. Se estructuras agrarias me está dicindo que a finca é miña e simplemente faltan 4 papeles administrativos da Xunta, non entendo. Non entendo, non debo ser ben lista. Debo ser muller e non ben lista, según aquí, non sei. Xa está. Que me dera. Ben, moitas gracias. A ver, as concentracións todos sabemos do pé que coxean. Perdón, as concentracións todos sabemos do pé que coxean, que duran moito, vale? E iso Ningún nós o demos arreglado, nin vostedes, cando gobernaron 4 anos, imprimiron ningún movimento máis ás concentracións. Por lo tanto, é difícil, había que facer unha lei que fora máis áxil. E, obviamente, algunhas modificacións que houve na lei, en teoría, van a axilizar bastante, pero a concentración, obviamente, teñen un problema de que duran moito, eso estamos todos de acordo. E ao durar moito, pois teñen menos popularidade do que debían ter, por suposto, porque algún empezou na ele e rematou na pois o seu fillo, e iso pois non é normal. E iso non é fácil de cambiar, porque se fora fácil de cambiar, calquer partido que estuvera gobernando cambiaría. Porque... Bueno, probablemente, pero eu acórdome de ter algunha reunión con Suárez Canal, o primeiro, cando chegou o bipartito, e eu era presidente da FEGAN, acórdome de ter unha reunión mau a mau con el, e coincidíamos os dous nos problemas que había ca concentración parcelaria,
e cando non pasou un ano e non arreglaban, fun falar con ele e dixen, hai un ano falamos desto, e dixen, non sabe lo difícil que é isto. Claro que é difícil, que é moi difícil, porque o problema é que a nosa maquinaria administrativa está como está, e aquí, con tantas garantías, vos non vos dades conta de que isto estamos convertindo isto nun país ultra burocrático onde non se dá movido un papel. Se para ir mexar ali hai que lle pedir permiso a patrimonio e ten un tipo que che contesta dentro de 6 meses ou hai que lle pedir augas de Galicia porque a orina vai polo... A orina depende por qué. A ver, Augas de Galicia pedimoslle nós o proxecto da avenida Xosé Cuíña, pedimoslle as pluviales encotan no río, as fecales van aparte. E pedímoslle, e 9 meses despois, tiñamos sin contestalo, porque entón, absolutamente todos os organismos van moi lentos. E hai unha burocracia excesiva. E a concentración forma parte tamén dese engranaxe que ten a administración autonómica e masa estatal para bloquear todo. Aquí tiña que ver unha persoa que tivera moito valor e moitas ganas de facer as cousas prácticas para agarrar e cargarse dun plumazo a mitad da burocracia que hai neste puñetero país. Porque realmente hoxe é insoportable, auténticamente insoportable. As que pasei eu no mes pasado para poder ter as licencias para o Campo Santo nin vos podedes imaginar, porque podía relatar e aseguros que é calquer cousa menos creíble. Bueno, pois moi ben, pois aí está. E sabe unha cousa? Utilizando todas as miñas funcións de relacións persoales, políticas e demais. E ainda así, pois chegamos o último día. Pero bueno, se o sacamos para diante, é 1.300.000 que nos dará a Diputación. Xa verá con Paco como eso xa compensa o resto todo o que podemos haber perdido e non perdido da concurrencia competitiva. Que o temos complicado porque sei que hai 50 millóns presentados e só hai 20. Por lo tanto, máis da mitad van quedar fora. A ver se non somos nós os que quedamos fora. Ben, vamos a votalo. Tal e como acordamos no chisme. Votemos, por favor. Non me entra o voto de Pepe Primo, ahora. Sí. Está todo? Sí. Pois 20 votos emitidos, 9 síes, 10 nons e unha abstención. Por lo tanto, queda rexeitada. Vamos coa moción do BNG para reclamar a rebaixa da peaxe AP53 entre Santiago e Lalín. Ten a palabra Paco Vilariño. Sí, moi brevemente. A cuestión, a moción é unha moción aquí debatida en máis ocasións, un clásico. En todo caso, o que entendimos que era importante traela era, bueno, pois polo que aconteceu, obviamente, da rebaixa da P9, non? E precisamente por iso, e nós, ademais, que sempre defendimos que non tiñamos que ir despois dela, pero que era evidente que por cuestións, bueno, de importancia xeográfica, económica, bueno, poboacional, iba a ser así, pois trátase de, bueno, pois de casi de erguer a man para decir que os seguintes temos que ser nós, non? E evidentemente, se algo pon sobre a mesa é que é única e exclusivamente unha decisión política que isto se produzca así, non? Nos levamos, bueno, no BNG xa co Goberno de Madrid xa plantexando o da P9, deu o resultado que deu, e tamén plantexado como plasmamos aí o da P53, e agardamos que sexa, desde logo, porque entendemos que é un auténtico atraco, é inasumible, desde o seu inicio, desde logo, lonxe de facerse algo para mellorar o que se fixo foi aumentar casi sistemáticamente o prezo, facendo, bueno, pois ter unha infraestructura totalmente prohibitiva para a maioría da poboación e, polo tanto, incumplindo o objetivo e a funcionalidade que tiña que ser. E convertindo, obviamente, das máis caras do Estado, non? Para nós eso é fundamental. Nada, Paco. Sí, está. Sí, que vexo aquí no monitor, sí. A ver, espera, a ver. Agora, vale. Sí, está grabando. Pois non sei onde quedei. Bueno, que en todo caso, para nós entendemos que non podemos seguir así tempo eterno con
con esta situación, pendentes a final de ano de, obviamente que nunca baixen, pero a ver se volve a subir, e xa con agravante tamén, que aí o plasmamos, non? Que xa o colmo dos colmos, que ter un carril que non sei a quen se lle ocurriu botar iso, con falta total de drenaxe, que fai que teña en días de chuvia, e, bueno, claro, neste país, como non chove nada prácticamente, pois que sexa un auténtico perigo. O que está acontecendo é que un atraco e ainda por riba estás pagando unha brutalidade por unha autoestrada que é un auténtico perigo transitar por ela en días de choiva, non? Porque non drena. Entón, o carril da dereita é un auténtico perigo que faz irte para o da esquerda, incumplindo obviamente as normas, e iso, bueno, pois vai ocasionar seguramente accidentes co Gallá, non sei se así, pero que xa se ten producido algún leve, pero xa o ten producido, non? Por lo tanto, é de verdade, é a contradición máxima, é o escándalo máximo e algo que, ademais, bueno, aquí se ten intentado de todo, nunca se obtivo resposta, eu xa non sei que, bueno, supoño non, teño claro que o único que pasa por unha negociación política. Claro, aquí en función de quen goberne Madrid, pois desa alternancia do PP e do PSOE, pois varía o tema, pero que en todo caso a cuestión é que entendemos que ten que estar na xenda de quen goberne, sexa agora o PSOE ou sexa o PP, para que, desde logo, isto, pois, dunha vez non se actúe sobre ela e permitamos ter unha infraestructura, pois, a disposición da nosa xente, da nosa economía, e non, desde logo, a disposición de fondos boitre, como está, para, desde logo, especular sobre ela e que, bueno, se faga prohibitiva, non? Por lo tanto, pedimos nesas direccións ambas cousas. Gracias, Paco. Turno para o Partido Socialista. Cristóbal, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Na primeira intervención vou facer unha pequeniña reseña histórica, unha cronoloxía da P53, porque creo que pode ser interesante, non? No ano 96, ainda a principios, eran os últimos anos do goberno de Felipe, que logo despois perdería as eleccións, e había no plan de infraestructuras do Ministerio de Fomento figuraba a creación dunha autovía libre de peaxe, por suposto, entre Santiago e Ourense, prevista para o ano 2007. Lógicamente, estaba aínda a 10 anos, non? Pero esa previsión estaba aí e era de autovía libre de peaxe. E logo, entre Aznar, perde Felipe as eleccións entre Aznar, do 97 ao 99, empezanse a dar pasos para o inicio do que iba a ser a autopista de peaxe. No ano 97 asínase un convenio de colaboración entre a Administración Autonómica Galega e a estatal, pero non para adiantar a autovía ou para facer esa autovía, sino para unha autopista de peaxe de Santiago a Ourense. Seguindo con ese fruto dese convenio, no ano 98 publicase unha orden na que se aproban os pliegos de bases e de cláusulas administrativas para a concesión desta autopista, construcción, conservación e explotación, lógicamente. E na base cuarta, decía algo que xa teño aquí dito bastantes veces, que para o cálculo dos peaxes aplicarase como regla xeral o número de kilómetros percorridos, pero con unha excepción, que é que a estación de peaxe de Lalín, que está ao pasar a de Silleda, esa estación de peaxe considerase ubicada no Alto de Santo Domingo. Co cual, eso que quere decir que todos os que veñan a Lalín van a pagar ata o Alto de Santo Domingo, ou seja, un 40% máis do que percorren. Eu tiña moitas veces dito aquí tamén que eso tiñase que haber recurrido ou verase gañado, pero nunca se me fixo moito caso. E a continuación da orde ven o decreto xa no que adxudican a concesión, e na adxudicación figuran algunhas cousas interesantes, que a Xunta dalle á empresa concesionaria unha subvención de 60 millóns de euros, 10.000 millóns de pesetas naquel momento, a fondo perdido. O Estado tamén aportaba esa cantidade, pero o Estado vai a recuperar o préstamo ao final da concesión. E a maiores, o Estado tamén ten direito ao 50% duns ingresos que se produzcan con un escenario de circulación de vehículos
se se sobrepasa ese escenario, pois tamén tiña direito ao 50% dos beneficios. Quero dicir que o Estado vai a recuperar todo eso, pero a Xunta non. E logo que a concesión, que é moi importante, finaliza o 13 de novembro do ano 2074. Faltan máis de 53 anos ainda, era 75 anos. Evidentemente, eso pois vai a supoñer seguramente maiores dificultades para poder facer cousas con este tipo de autopista. Inaugúrase a parte que fai, estamos falando sempre agora do tramo nada máis hasta o Alto de Santo Domingo. Isto inaugúrase nos anos 2002, 2003 e 2004, os distintos tramos hasta chegar ao Alto de Santo Domingo, e por esas datas xa o Goberno de Fraga pois suscríbese un acordo de novo co Estado que ven ser unha réplica do que se fixera xa no ano 97, polo cual a Xunta de Galicia comprometíase a acometer a continuación da autopista desde o Alto de Santo Domingo hasta a 52, é unha autopista de peaxe, como xa se dicía antes, co cual non só íbamos ter a condena do peaxe da Alto de Santo Domingo, senón que tamén tiñamos unha segunda condena que era dende o Alto de Santo Domingo hasta o Ourense. No ano 2003 sácase o decreto que regula a construción, explotación e conservación dese tramo e adxudícase a unha empresa, unha sociedade pública do SEP. E otórgase unha concesión hasta 31 de decembro de 2057. E tamén se establece que a autopista será de pago e costará exactamente o mesmo por kilómetro que costa a que está ata o Alto Santo Domingo. Menos mal que no ano 2007 cambia a Xunta e nese momento Touriño, que era o presidente socialista, pois cumprindo a súa promesa electoral, apróbase no Consello da Xunta a liberalización da peaxe e, por tanto, librámonos dese tema deste segundo peaxe. De momento. Gracias, Cristóbal. Turno para compromiso. Ten a palabra Ana Belén. Sí, hola, bons días a todos e a todas. Nada, eu vou a ser moi breve na miña exposición. Xa adiantar que nós estamos a favor da moción que hoxe o BNG presenta para o seu debate e aprobación sobre a peaxe da AP53, que está entre as 20 vías máis costosas do noso Estado. É unha vía necesaria para a relación fora do noso concello, pero que todos ben sabemos que o uso da merma supón pagar un prezo elevadísimo, o que provoca unha discriminación tanto para a mobilidade dos nosos veciños e veciñas como tamén unha perda de competitividade para as nosas empresas, vendose obrigadas moitas veces a pagar un sobrecuste ou, de outro xeito, facer uso dunha estrada convencional con un tráfico altísimo. Como ben decía o compañeiro do BNG, non é a primeira vez que esta moción ven a pleno, pero parece que a ninguén lle importa porque seguimos na mesma situación que fai anos. Non entraremos que noutras peaxes pois que sí se están a adoptar medidas para a rebaixa das mermas. E nada, por todo isto, pois nós tamén creemos que é necesario que se adoten medidas urxentes para recuperar pois o que poida ser unha mobilidade para os nosos veciños e veciñas que temos que ir de maneira moi frecuente a Santiago e a Coruña e, sobre todo, tamén pois para as nosas empresas que están aí pois pagando un sobrecuste e, polo tanto, é necesario que se adoten medidas para a rebaixa da súa peaxe e facer o uso da merma, pero sempre cando pagando un precio xusto polo mesmo. Grazas. Moitas gracias, Eva María. Ten a palabra Raquel Lorenzo. Ben, bons días a todos e a todas. Ben, señor Vilariño, xa lle anunciamos o noso voto a favor nesta moción. Bueno, como votamos a favor, creo que de todas as mocións que implican unha solicitude de rebaixa ao prezo da autopista, e que, como ben decía Ana Belén, creo que é necesaria porque afecta dun xeito moi importante aos nosos veciños e, como decía, pois ás empresas e a todo o sector productivo. Nisto creo que estamos todos de acordo. Ata aquí, desde fai 20 anos, chegaron preto de 2 decenas de mocións. Creo que todas elas foron aprobadas na súa gran maioría, pero a realidade foi a que foi, é que non se conseguiu nada e os prezos, día a día, siguen subindo. Aínda que vostede, señor Vilariño, encabeza as peticións pola Xunta,
cousa que me parece pois, totalmente lexítimo, a realidade é que a rebaixa pois, debería ser exclusivamente do titular da autoestrada, que neste momento sería o Goberno do Estado, ou ben facendo unha transferencia á Xunta de Galicia, que foi pedida varias veces para que a rebaixe, ben forzando a xudicataria a habilitar pois, algúns descontos ou ben inxectándolle cartos directamente. De todas formas, o que está claro é que o que necesitamos é que esta autopista pois, se rebaixe para mellorar pois, a nosa competitividade sobre todo, e creo que votamos a favor e que esperemos que se estas mocións pois, que non consiguen nada cheguen a bo porto, pois pensamos que as medidas que habería que adoptar serían outras. De todas formas, votamos a favor, estamos de acordo con ela. Moitas gracias, Raquel. Paco Vilariño ten a palabra. Se queredes, votamos, sí. Se queredes, votamos. Votamos? No, entón, se hai debate, entón... A ver, respecto... Ten a palabra, Cristóbal. O punto 3 que propós aí, que dices pedirlle ao Estado que arregle, quen ten que arreglar é a concesionaria da autopista, non o Estado. Que exixa, dicirlle ao Estado que lle exixe, eso sí, pero lógicamente non lle vai ao Estado, non lle vamos a arreglar con cartos públicos a autopista a empresa concesionaria. É unha cuestión que... Pois ponlle exixirlle ao exixir do Estado ou que o Estado lle exixa a empresa ou que lle exixa a empresa. Pero o que poñedes aí literalmente, o que se pon na moción literalmente, demandarlle ao Ministerio de Fomento que acometa as obras de mellora. As obras de mellora ten que acometelas, que é a función que ten. E logo tamén dicir que siga habendo problemas de cobro, problemas de cobro excesivos, o sea que cóbrase ata a liña ainda que entre sen silleda. E sigue pasando ese tema tamén. Entón, creo que eso ponlle relato de que o Estado lle inste ou exixa da empresa que o arregle, pero o Estado, lógicamente, non vai arreglar eso que é competencia da... Só faltaría por encima de cobrar a peaxe. Gracias, Cristóbal. Paco, aceptas eso? Sí, e a maiores de exixir... Sí, e poñer... A ver... Como quedaría redactado ese segundo punto? O Ministerio de Fomento exixa a concesionaria acometer as obras tal e que o propio Ministerio sexa... Claro, que o Ministerio ten a responsabilidade de controlar que estas cousas non pasen. Claro, entón, que leve control e exixa control e que exixa, bueno, eso, pois que exixa que a empresa cometa as obras, sí. Redactalo de calquera. Que o Estado, que o Ministerio... O que di Salva... A idea está claro, redactámoslo despois. Listo. Ben, o tema da autopista, nós imos apoiar a moción, como dixo xa Raquel. O tema da autopista está suficiente manido. É o que pasou, relatou no Cristóbal, perfectamente. Eu sei algunhas cousas máis, pero tamén non é cuestión de poñelas aquí. Simplemente que, se realmente queremos arreglar o problema da autopista, hai que cambiar as accións pola nosa parte. Creo que a quinta ou sexta ou sétima moción que teremos aquí sobre eso parece un canto ao sol. Iso significa que vamos a seguir pagando unha peaxe, unha vez que a P9 se rebaixou considerablemente, agora que sí que somos o último da fila, e agora sí que somos a autopista máis cara de Galicia, sin dúbida. Xa éramos, pero agora somos moito máis, e creo que toca meterlle o dente. Eu simplemente lles podo decir que temos preparada unha ofensiva fora dos acordos plenarios. Porque a ver se podemos facer algo, porque cos acordos plenarios nos vamos a votar a favor. Pero iso é nada, todo é un. Porque ademais a concesionaria cega pasa absolutamente de todo. Porque é unha concesionaria que anda solamente ao seu. Non mira nada, botoulles eslurri, que foi un desaxuste total, porque resulta que agora cando chove non drena nada, é peor o remedio que a enfermedad.
saleulle mal e non pasou nada, non tuvo que quitalo nin nada. Encima, non é capaz de propoñer unhas melloras como que vai e veña no día, teña unha rebaixa tan siquiera no segundo viaxe de algo, non é capaz. Cando, primeiro, eu creo que incluso lle era rentable, pero eu acordome de ir falar co director que había naquele momento unha cega e díxome que non, que o tiñan estudiado, que non é rentable. Oiga, mire, se ir e vir cobrara moito menos, seguro que moita xente, eu ás veces, se vou no meu coche particular e vou con apuro, vou pola autovía, pero se non veño, pero veño pola carretera, porque son 12 euros e pico e de volta, é unha barbaridade, que logo se di. Entón, o que lles quero dicir é que temos que ir a outras accións. E nesas accións ten que involucrarse a Xunta, ten que involucrarse o Estado e máis os concellos que estamos afectados directamente. Pero, desde logo, das mocións está visto que, mira, había un alcalde en Pontevedra capital non, pero non concello de Pontevedra, que non era moi galeguista, que digamos, ou non lle gustaría moito o galego, non sei como era o conto. Bueno, é dicir, entón, cando lle mandaba un escrito, poñía cogallo de que se vai celebrar tal, e dicía el, outro cogallo. E isto tamén parece outro cogallo a papelera. Entonces, cogallo, o feito de mandarlle para as mocións, eso estamos vendo que non vale para nada. Se o queremos arreglar, vamos comenzar unha ofensiva e eu convidareinos aos 3 grupos, se queredes, a opinar, a participar e a facelo. Creo que é a única forma. Non, perdóname. Non, cando a vexas non, Cando a vexas non. Cando a vexas non, porque aquí tamén repartimos, Repartimos, porque mira, a autopista, a P9, pasou o que pasou, e recordo que era o leitmotiv, o bloque, doulle voto ao presidente do goberno, e fixe ali uns escritos dunhas cousas que exixía. E poñía a P9, e despois debeu ser por recomendación de Paco, puñeronlle un jallo ali que poñía tamén a P53, vale? Pero na prensa ni siquiera saiu a P53, ni siquiera. Pero estaba recollido. Ni siquiera, sale unha prensa local, pero na outra non. Entón, bueno, a ver como facemos. Desde logo que eu creo que para nós é un hándicap, efectivamente é unha autopista moi cara, e eu sei moita historia desa autopista, e o que pasou co goberno de Madrid, naquele momento que era do PP, Cristóbal, para que vexas que non, naquele momento que era do PP, o goberno de Madrid e da Xunta era do PP nos 2 sitios, e pasou o que pasou. Sí. Quero dicir que en todos os sitios se cocen fabas. Eu non estou aquí dicindo que isto sexa culpa do PSOE, ni moito menos, Digo que en todos os sitios se cocen fabas. Ahora ben, quen ten que arreglar o que ten que arreglar son, neste caso, o goberno de Madrid e o autonómico. Porque o autonómico está metendo unhas bonificacións ás súas autopistas. Tamén poda metelas para aquí. Bueno, pois a ver. Bueno, vamos a votalo, non estamos de acordo, polo tanto, votemos todos. Votación. Se quero. Sí. Sí. Agora cando termino o pleno. Ben, votos emitidos 20, todos por unanimidade, apróbase por unanimidade a moción do bloque. Rogos e preguntas. Antes dos rogos, dicirvos que estamos tendo unha escalada grande de casos de COVID en Lalín, motivado fundamentalmente, eu non o quero decir porque non o quero decir. Entón, pois, pasou o que pasou. Non, porque depois botanse un, porque pois é como se chamaras apestado a alguén, eu non lle quero chamar apestado a ninguén, faltaría máis. Entón, enténdese mal, entón pasou o que pasou. Aquí na Lalín conocémonos todos, polo tanto, podelo saber facilmente. Entón, estamos comunicando toda a mañán que van facer un cribado masivo en Lalín mañán, porque temos moitísimos casos nos xóvenes menores de 26 anos. Entre 20 e 26 anos temos aí un pequeno Cristo que pasamos, hoxe pasamos a ver que vos digo eu. Sí, pero hai moitos máis. Estánse, cando fagan os cribados dos chismes, porque que ocorre? Pasou con rapaces que foron a algunha festa, non dixo onde, e cando volveron, porque botaron da festa, meteronse en algunha casa tamén, que non dixo onde, ou en varias casas, e ali estuveron hasta as tantas da mañá, como facíamos nós, que eu ás 3 da mañá non ia para a casa, iba ás 8 da mañá. O
que pasa que agora fan a última parte nunha casa, e ali ainda é máis peligroso, porque ali xa non hai ningún tipo de normativa, non? A ver que me pongo aquí. Hoxe temos 48 casos, a incidencia acumulada xa estamos en 213, pero mañán podemos estar no doble, Entón, que sepades, bueno, a ver se nos mantemos por baixo do 100, menos mal. Estamos en 48. Entón fan un cribado na área sanitaria, a ver, no centro de saúde da Golada, porque Golada tamén está afectada por razóns obvias. No centro de saúde da Golada fan un cribado mañá sábado 28 ás 9, de 9 a 12, un cribado con test a unhas 180 personas entre 18 e 30 anos, con tarxeta sanitaria do Concello da Golada. E en Lalín fan de 8:30 a 2:30 un cribado poblacional a 1.330 personas, entre 14 e 26 anos. Que suerte, que digado. Sí, é o que faga un chamamento para que a xente acuda, porque sabedes que os cribados, o último que se fixo creo que foi en Silleda, creo que foi o 20% dos que chamaron, Porque o problema é que ao ir, se estás positivo, se ti sintes ben, pero tes posibilidade de estar positivo, confínante. Entón, pois non queren eso. Entón, se se sinten ben, inda que estuveran en contacto con tal, porque, pois, pasa o que pasa. Bueno, que sepades que isto é con un tema de xuventude, pero que o problema está en que está aí. Claro, de nada vale que ti fagas unhas festas restringidas e se comporten moi ben ali, se despois vai un grupo de rapaces e un está infectado e van para unha casa particular, sobre todo para non fazer ruido, non as collen nos pisos do casco urbano, van só rural, sempre ten algún veciño que ten unha casa na aldea, ou dos abuelos, ou del mismo. Entón, agora o que se están cebando nas casas do rural, porque ali non hai control ningún. Xuntanse nas casas do rural, este fin de semana, pasou eso. Eu conozco 2 casas de Lalín, todas das aldeas, claro, algún rapaz era da pandilla, e meteronse ali, 40 ou 50 rapaces, hasta as 8 da mañá, e pasou o que pasou. Ben, imos co último punto, rogos e preguntas. Alba ten a palabra. Eu só vou formular o resto mandaremos como sempre todos por correo electrónico. Perfecto. Isto quería facer aquí. Perfecto. Perdona, espera que che dou. É que aquí ao darlle o panel. Ahora, Alba. Ahora, hoxe cúmplense 85 anos do asasinato do alcalde Ferreiro, asasinado por defender a democracia, ni máis ni menos. E aproveitamos hoxe para preguntar onde está a placa que estaba colocada no hall do Concello. E o resto das preguntas, o dito, mandámolas por mail. Moi ben. Máis preguntas? Sí. A placa, vamos a ver, a placa non é a placa. A ver, a placa non é a placa. A placa é unha réplica dunha placa así. A placa, eu negociei 3 ou 4 veces para traela de Bos Aires para aquí. A placa, eu vina, está ali na sociedade, nas sociedades, e a placa é así e así. Non é esa copia que fixo, creo que foi Manolo Gas. A placa é así e así. E aí hai unha réplica. Esa réplica romperon os enganches que hai, pero romperon porque era cartón pluma. Está metida ali detrás no chisme para poñela, para poderla arreglar. Está metida onde están. Bueno, está guardada, quero decir. Está guardada para poder arreglala, pero eu o que aspiro é traer original. Aí había un tal Lores que non a quería dar nin por atrás porque se levaba moi mal co presidente de Fillos de Lalín, porque anduveron a pescozo limpio, a puñetazo limpio nunha comida. Entón, pois, este tal Lores, que é unha persona máis ou menos vinculada ao Bloque, o que había no PP de Lalín, que era máis ou menos vinculado ao PP, Marcial Sánchez. Os dous están mortos, hoxe, desgraciadamente. Marcial Sánchez. Anduveron a leñazos, parece ser, nunha comida. Entón, tiñamos medio feita a negociación da placa para vir para aquí, e non ven para aquí. Entón, bueno, eu agora busquei un contacto para lá, e dixenlle se non la podían donar, e non me dixeron que non. Mira, eu xa sei que houve un enfrentamento histórico entre a Casa de Lalín e máis as sociedades, porque iso quedou nas das sociedades galegas. Entón, eu que vos pido é que, concho, iso debería estar en Lalín. Entón, se non mandades original, aí tampouco pinta nada, eu creo que debería estar aquí. A miña idea é poder ter original, e se a dou conseguido, pois, traémoslo. Así, Rafa. Quería decir que eu estive reunido en Bos Aires precisamente, sí, falando dese tema, e aí hai un documento que di, porque eu preguntei tamén para traela, hai un documento que di que esa placa non poderá volver a Galicia hasta que volva a hasta que comece a Terceira República. É o que di ese documento e, polo tanto, eles din que mentre non se desa circunstancia, eu simplemente describo, non estou valorando. Rafa, cando escribiron hasta que volva a Terceira República, querían dicir hasta que volva a democracia a España.
Bueno, ali decían a Terceira República, é o que Depende da interpretación. É o que pon literalmente ali, Eu que che digo é que aquelo con que queda ali moito tempo terminarase perdendo, sin embargo, se o deran pa aquí, poñémolo ben colocado e iso non se vai perder. Sí, pero as sociedades galegas, se o hospital este que hai xa non hai nin que no presida moitas veces, se teñen un problema, é dicir, os que marcharon de aquí, que son emigrantes de nacer aquí, están morrendo todos. E os fillos, algún xa é máis porteño que galego. Sí, hai algúns que tocan a gaita e tal, pero xa é distinto. E agora xa están os netos, entón é moi difícil. Bueno, pois, sí, Alba. Eso con respecto á placa, o resto mandamos e falo favor por ali. Por correo electrónico. Faltan as preguntas do mes de... As respostas, perdón, as preguntas tedelas vos. Do mes de xullo, do pleno do mes de xullo. Maripaz, mira que pasou porque teñen que estar respondidas. Se responderon, porque me dixeron que estaba. Estas son as que se pasaron, o sea, fai máis de 24 horas. Bueno, pero mirámoslo e arreglámoslo, vale? Algún máis? Podemos levantar a sesión? Levantamos a sesión. Perdona, Cristóbal. Un segundo. Está presentado un rogo xa desde hai tempo relativo á organización Salgueiriños que ten un problema de calles de sentido único e logo non teñen salida mínimamente lógica por calquer outro lado. Entón parece que incluso xa vos do Concello lle falarades dunha solución de que recortar a entrada para que poderan utilizar de doble sentido a rúa mentre non haxe outra solución definitiva. Non sei se tedes algunha contestación a eso ou non. Bueno, mirámoslo. Sí, miramos eso. Si eu non coñezo o problema a fondo, pero sei do problema. Sí, que alguén falou comigo deso. Ben, Cristóbal, levantamos a sesión entonces, moitas gracias. Temos que facer unha foto ca foto do Ferreiro detrás. Bif. Ferreiro. Bif. Bif.